Moi bo día a todos e a todas. Saudamos aos membros da Corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña e aqueles que nos siguen dende as tribunas e a través do streaming. Damos comezo a este pleno extraordinario que ten 5 asuntos na orde do día. Comenzamos co primeiro deles, señor secretario. Asunto número 1, aprobación definitiva da ordenanza fiscal número 34, reguladora da recarga municipal sobre o imposto galego sobre as estadías turísticas na Comunidade Autónoma de Galicia. Require maioría simple. Ben, neste asunto haberá unha única quenda de intervención de 3 minutos por grupo, unha vez que o voceiro do Goberno dea conta do expediente. Señor Laje, ten a palabra. Bo día, señora alcaldesa, concelleiras e concelleiros, público asistente a este pleno extraordinario. Hoxe aprobamos definitivamente a ordenanza fiscal número 34, reguladora da recarga municipal sobre o imposto galego sobre as estadías turísticas. E facémolo dando un paso decisivo cara a un modelo turístico máis sostible, máis equilibrado e máis xusto. A Coruña convértese así na primeira cidade de Galicia en aplicar esta ferramenta fiscal. Un feito recollido expresamente no informe proposta para o pleno da Corporación Municipal que nos sitúa á vanguarda das políticas públicas en materia turística. Esta ordenanza non nace da improvisación, senón que é o resultado dun procedemento transparente e participativo cunha exposición pública entre o 11 de xuño e o 23 de xullo e coa implicación de sectores empresariais, veciñais, institucionais e técnicos. Con ela dotamos a cidade dunha ferramenta lexítima, proporcionada e plenamente legal, avalada polos servicios xurídicos municipais e pola Lei 5/2004 de medidas fiscais e administrativas da Xunta de Galicia, lei que foi aprobada ao finais do ano pasado no Parlamento galego. Cales serían os puntos claves desta ordenanza? Primeiro, deixar claro que a taxa turística entrará en vigor tras a súa publicación definitiva, que previsiblemente será no mes de setembro deste ano. Despois dun diálogo con diferentes sectores, entendeuse razoable deixar pasar o mes de agosto e que a súa entrada en vigor se produzca á volta deste mes. Tamén decir que se introduce unha disposición transitoria única que establece unha única excepción para o tráfico de cruceiros turísticos, fondeo ou amarre, e que esa transición nos leva ata o 1 de xaneiro de 2026 para a súa aplicación, respondendo tamén a demandas específicas do propio sector que pedían que, dado que no ano 2025 xa tiñan vendidos todos os paquetes de cruceiros, poidera establecerse con outra periodicidade. Cabe recordar que o 80% dos ingresos recardados se van a destinar á promoción do turismo, á protección e mellora do espacio público e ao reforzo dos servicios esenciais como a limpeza, a seguridade ou o socorrismo. Tamén cabe recordar que esta ordenanza contempla 4 supostos de cota cero. É dicir, que non se aplicará a taxa turística demostrando sensibilidade social e estrategia de cidade. Primeiro, cando falamos de persoas que asistan a congresos ou actividades formativas e pernocten menos de 5 días. É dicir, estamos a falar de todos aqueles congresos que forman parte da política turística deste concello e da política económica. Segundo, os menores de idade. Terceiro, a persoas hospitalizadas e quen as acompañen por razóns asistenciais. E 4, a participantes en programas sociais de acollida, cooperación ou emerxencia promovidos por administracións públicas. Con estes criterios, protexemos a equidade, fomentamos o turismo profesional e social e apostamos polo turismo de congresos, MICE, como prioridade. Un turismo que desestacionaliza, atrae talento, dinamiza a economía e consolida a imaxe da Coruña como cidade moderna, aberta
aberta e conectada co mundo. É dicir, entre a aprobación inicial, o estudio das alegacións e o diálogo co sector, optamos por introducir unha cota cero que favorezca aqueles que veñen a nosa cidade a participar en congresos oficiais organizados polo Concello, patrocinados polo Concello ou onde o Concello sexa unha institución colaboradora. Apostamos, en definitiva, por un turismo de congreso introducindo unha cota cero. Sabendo, como sabemos todos, que ninguén deixa de asistir a unha actividade de moito proveito por satisfacer €1 ou €1,50. Poderíamos estar sós nesta política, pero non estamos sós nesta política. Cidades de referencia como Lisboa, París ou Barcelona xa aplican recargas similares, moito máis elevadas, sen dúbida, e algunhas en revisión que as van a levar aínda moito máis. Por certo, sen perder visitantes. Ningunha delas perdeu visitantes a día de hoxe. Ao contrario, esas cidades teñen mellores recursos para manter os seus espazos públicos, mellorar os seus servicios e reforzar a súa capacidade de acollida. Non hai un só dato que indique a día de hoxe que esta política é regresiva en materia de dinamización económica. Todo o contrario, todas as políticas que se veñen aplicando desta natureza buscan o mesmo que buscamos na nosa cidade, o equilibrio entre un turismo sostible e responsable e o mantemento e reforzo dos servicios públicos que debemos prestar como Concello. E non por repetido debemos de deixar de decilo nesta exposición inicial. Ninguén vai a deixar de vir á Coruña por pagar €1 máis por noite nun hotel. Creo que é unha achega razonable, suave, que contribuye directamente ao benestar urbano. Entronca con un modelo sostible con visión de cidade. O que buscamos con esta taxa é contribuir a soster os servicios públicos que fan posible unha cidade viva, limpa, segura e acolledora. A Coruña aposta deste xeito por un turismo que non se esgote, por un turismo que devolva e contribuya tamén á cidade e aos seus servicios públicos, que achegue valor por un turismo responsable. Garantir o seguimento desta ordenanza e a transparencia vaise facer, como indica a propia ordenanza, a través da creación dunha comisión municipal na que non só participará o Concello, sino que estarán presentes os sectores implicados e a veciñanza. En definitiva, a ordenanza fiscal número 34 é unha medida ben deseñada, útil e necesaria, unha ferramenta que reforza o noso modelo de cidade e que responde ás demandas dunha sociedade que quere turismo de calidade, convivencia urbana e sustentabilidade. Hoxe, a Coruña lidera en Galicia unha nova etapa. Apostamos por un turismo que xera valor, que deixa retorno social e que respeta e millora a cidade para todas e para todos. Fai máis dun mes, algúns nos viñan a decir que cuidado que se iban a levar os cruceiros a outras cidades. O que pasou un mes despois é que outras cidades decidiron mirar para a Coruña, seguir o exemplo da Coruña e, polo tanto, creo que dificilmente ese argumento ten peso a día de hoxe. Porque seguramente alguén percibeu que é unha decisión que vai na liña correcta. Ser unha referencia leva consigo tamén asumir riscos, pero a nosa cidade, coa nosa alcaldesa á cabeza, demostra unha vez máis que liderar é ter as cousas claras, un proxecto definido, e a mellor mostra é que outros veñen detrás. Saludámolo positivamente, por certo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Comezamos a quenda de debate co primeiro dos turnos para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, manifestar que nos congratulamos de que se aceptase a proposta do BNG de incorporar as exencións previstas nesta ordenanza as persoas participantes en congresos e as persoas docentes que veñan a impartir cursos oficiais á cidade da Coruña de duración inferior a 5 días.
Precisamente esta era unha das preocupacións que manifestaba o Partido Popular nas súas alegacións. O temor a que a implantación dunha taxa turística tivese un impacto negativo no chamado turismo MICE, pese a que outras cidades galegas que atraen este tipo de turismo, caso de Santiago de Compostela ou de Vigo, tamén van implantar unha taxa turística. O resto das alegacións presentadas céntranse, en case todos os casos, no presunto impacto negativo de incluir unha taxa para as embarcacións de cruceiro. A este respecto, volvo a lembrar que as cidades que a estableceron, pese a ser bastante máis elevada da que se contempla na Coruña, non viron reducir este tráfico. E quero lembrar tamén que o principal argumento dos que se opuñan era dicir que os cruceiros deixarían de facer escala na Coruña para facela en Vigo. E agora resulta que Vigo tamén vai establecer unha taxa turística que inclúe os cruceiristas. Por lo demais, inevitablemente, imos reiterar algúns dos argumentos que expuxemos no debate da aprobación inicial. O turismo é unha actividade económica importante, pero o turismo hai que ordenalo. Por exemplo, para evitar o impacto que pode ter o turismo na xentrificación de algúns barrios ou no seu baleiramento de poboación, converténdoos nunha especie de parque temático para turistas, ou na reducción da oferta de vivendas para o lugueiro residencial e o seu enquerezamento, velaí a necesidade da regulación das vivendas de uso turístico. E tamén é necesario regulalo para equilibrar os custos que ocasiona a actividade turística. O turismo ten un impacto nos custos dos servizos, por tanto é lóxico que os turistas contribúan a sufragar mínimamente estes custos, e non coñezo ningunha localidade que perdese visitantes por establecer unha taxa turística. Como lembramos no debate da aprobación inicial, a propia lei galega establece que o 80% do recadado, descontados os gastos de xestión, deberá destinarse a investimentos e gastos vinculados á promoción, o impulso, a protección, o fomento e o desenvolvemento do turismo sustentável. E enumera distintas actuacións, como impulso e promoción dun turismo máis sostíbel, desestacionalizado e de calidade, a conservación e recuperación do patrimonio cultural e natural ou a promoción dun turismo de calidade e respetuoso co medio natural e o patrimonio. En definitiva, a propia lei galega obriga a que o establecemento desta taxa se destine prioritariamente a mellorar a política turística e, por tanto, para o BNG a implantación desta taxa ten que ir acompañada de medidas que contribúan a mellorar esta política. Mas, en calquera caso, e como xa fixemos no debate da aprobación inicial, imos votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Mora. Buenos días. Buenos días, muchas gracias. Bien, en la década de los años 60 del siglo pasado comenzó a usarse de manera extendida y popular el eslogan de La Coruña, la ciudad en la que nadie es forastero. A través del tiempo pasaron alcaldes, responsables de turismo, creativos y agencias de publicidad. Pero la idea y el mensaje habían calado durante tantos años que no conseguían ser desbancados. Era y es tan verdadero este mensaje que nada ni nadie lo podía sustituir. Y llegamos a la segunda década del siglo XXI e Inés Rey aspira a ser recordada como la alcaldesa que trata como forasteros a todos los visitantes. Inés Rey hoy les está diciendo a todos los posibles visitantes: bienvenidos sean a la ciudad, previo pago de una tasa. Pero si Inés Rey quiere ser responsable, sincera y transparente, debería añadirles: previo pago de una tasa que no voy a ejecutar. El presupuesto de este año contempla un ingreso para esta tasa de 2,5 millones de euros. Se reafirma, señor Laje, en esta previsión. 4 meses le quedan. Ustedes marcan los tiempos. ¿O acaso estimaron mal? ¿O faltó planificación, normas de la casa? En cualquier caso, si son ustedes expertos en dejar sin ejecutar lo que presupuestan, ¿para qué castigar una fuente de ingresos que tienen muchos coruñeses? En el último ejercicio han dejado más de 112 millones sin ejecutar. Entonces, ¿cumplir con el mandato de su socio nacionalista? Ni está bien diseñada, ni es útil, ni es necesaria, señor Laje. Efectivamente, el Parlamento de Galicia aprobó una ley que otorgaba la potestad a los ayuntamientos para establecer este recargo. Pero también indica el texto que se puede establecer de manera voluntaria. Ustedes, que no han cumplido durante años algunas obligaciones con otras administraciones, toman ahora por bandera el hecho de que una medida opcional voluntaria esté aprobada por el Parlamento de Galicia. Y eso es triunfalismo político por su parte. Por otro lado, aparte de la voluntariedad, se establece que un mínimo del 80% tendrá que estar destinado, como dice el señor Jorquera, a inversiones en turismo sostenible. ¿Usted se lo cree, señor Jorquera?
pero si no ejecutan. ¿Qué van a hacer con ello? ¿Van a pagar las fiestas con retraso? ¿Los conciertos privados que anunciaba ayer el señor Castro? ¿Quién lo va a gestionar? ¿Usted o el área de turismo? Dijo en el pleno anterior que les ayudará a controlar las viviendas de uso turismo. Pero si con su ordenanza van a eliminar la inmensa mayoría, no necesitan esto. También dijo que lo destinarán a mejoras en los barrios. Pero si han dejado de invertir más de 300 millones en ellos, tampoco necesita esto. Ningún indicador muestra o hace presagiar que nuestra ciudad cuente con una presión turística alta. Lo que sí podemos presagiar es una pérdida de competitividad. Habla usted de la ciudad de Barcelona. Tiene una tensión de 9,69 personas por habitante, frente a la nuestra de 1,7. Por otra parte, la tasa de ocupación hotelera media en nuestra ciudad es de 68%, llegando puntualmente al 92%. El 63% de las pernoctaciones son segmento corporativo. Y este visitante, si no viene por un congreso a dar una clase, estará penalizado. Uno de los objetivos de la planificación turística es, o debería ser para ustedes, tratar de desestacionalizar los principales flujos de movimiento y perseguir un modelo sostenible que aporte mayor orden y favorezca el incremento de ingresos en los sectores de la ciudad. Y este recargo, mucho me temo, que también va en contra de ello. Señora Rey, esta ordenanza, junto con las viviendas de uso turístico, no son un problema en sí, son un síntoma. Son, junto con el resto de problemas que venimos denunciando, el síntoma claro de una grave enfermedad. Usted le niega a esta ciudad un proyecto turístico. El proyecto no es esperar por el resultado del trabajo que hacen el puerto y los consignatarios. El proyecto no es anunciar el programa de fiestas unos días antes de su inicio. El proyecto no es dejar sin presupuesto el consorcio. Y el proyecto no es estar sin gerente más de 1 año y medio. El proyecto es escuchar, es dialogar, es diseñar, planificar y ejecutar. Pero ustedes ni escuchan, ni dialogan, no aceptan alegaciones, ni diseñan, ni planifican y, como ya sabemos todos, no ejecutan. Con la ordenanza de viviendas de uso turístico les dijimos, ordenanza sí, pero no así. Con esta ordenanza solo decimos en menos palabras, no. Moitas grazas, señor Mora. Turno de peche para o Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, efectivamente é así, a ordenanza inicial se millorou con todas as aportacións e co diálogo aberto co BNG. Creo que, ademais, os tempos de explicación deben de ser así, eu por iso non quixen facer mención inicialmente. Somos organizacións políticas diferentes e non estamos de acordo en toda, pero desde logo creo que hai que recoñecer o esforzo feito para millorar esta ordenanza e desde logo para ser construtivos e facer políticas progresistas en positivo, non? Respetando que non temos por que coincidir en todo, como é lóxico e normal, porque somos organizacións políticas diferentes. O voceiro do Partido Popular, pois, supoño que non terei que aclararlle cousas moi básicas, non? Calquera tributo, excepto o IBI, o IAE, ou o imposto de vehículos, son potestativos. Non sei o que quere decir con que aproban unha lei no Parlamento de Galicia, pero que non é para aplicar. O sea, aproban a lei, pero non é para aplicar. Ou onde teñen previsto aplicala? Non sei, en Oimbra? Ou en Covelo? O mellor teñen que mirar no mapa onde está. Non, faltando non, é a verdade. Porque, claro, creo que é unha faltada decir que aproban no Parlamento de Galicia unha lei que é a que define o marco, e resulta que non é para aplicar na principal cidade de Galicia. E logo, para onde teñen previsto as estancias turísticas? Claro que é unha faltada, e desde logo vostedes fan o que fixeron sempre. Ás veces se dice que son os do bloque e os do non. Vostedes sempre están en contra de calquera avance. Mire, hoxe en Andalucía os alcaldes do Partido Popular estánlle reclamando á comunidade autónoma ter unha regulación para a taxa turística. Hoxe, pero como que ten que ver? Ten que ver que fai un mes tiñan medo de que os cruceros se foran a outra cidade de Galicia e quedaron co cuo ao aire.
Sí, claro. Home, pois non van a ir os cruceros a Ourense, señor Mora. A onde queren que vayan? Claro. Entonces... Perdón, un momento. Son preguntas retóricas. Non necesita o señor Laje que estean contestando. Continúe. Escoiteinos con atención. Podemos non estar de acordo, pero ser educados creo que non está de máis. Estamos apostando polo turismo de congresos? Sí. Vostedes fixeron alegacións? Tuveronse en conta todas as alegacións? Sí. Creo que se pode discrepar, pero creo que é moi difícil de soster que os mismos que se sentan aquí e votan a favor no Parlamento de Galicia de poñer unha taxa turística, aquí digan que non. Por iso lles pregunto se é en Oimbra ou en Covelo para onde teñen previsto facer unha lei de taxa turística. Supoño que na principal cidade de Galicia, se lexislan no Parlamento de Galicia, contemplarán ou fan leis para que non se apliquen. Claro, entendo que discrepen vostedes ca liña do señor Rueda. É normal que discrepen. Eu entendo, lógicamente, están votando en contra de algo que aprobaron no propio Parlamento de Galicia. Ou agora fan leis para que non teñamos que aplicalas. Nos facemos algo que é razonable. Desde logo, ninguén foi capaz de rebatir unha afirmación. Vai haber señora alcaldesa, vai haber algún visitante desta cidade que deixe de vir por ter que pagar €1? Ainda non se contestou esa pregunta. Segundo, vostedes viaxan, verdade? Vostedes non pagan taxa turística cando visitan moitas cidades? Viron que algunha desas cidades tivera menos visitantes por contribuir a soster os servicios públicos? E terceiro, liderazgo, que vostedes cuestionaban. Claro que é liderazgo. E o liderazgo da nosa alcaldesa é tomar decisións que van por diante, non esperar a que suceda o problema que está vivindo outras cidades. Algúna das cidades de referencia perdeu visitantes por implantar a taxa turística? No. O que teñen é un problema importante. Están sempre en contra de todo. Eu creo que está moi ben revisar cando a xente dice que lle parece un error político poñer unha taxa turística. A algúns tamén lle parecía un error pedir a declaración de zona tensionada. A xente vai evolucionando, pero un ten memoria. E nin a declaración de zona tensionada parece que sea un error, nin poñer unha taxa turística é un error. Porque se é un error, a verdade é que o están cometendo bastantes. Imos a ser a primeira cidade de Galicia en implantar a taxa turística e, desde logo, non creo que haxa ningún outro goberno que, se chega, cando toque a alternancia política, vaya a suprimila. Por que? É inevitable facer un exercicio pensando nos coruñeses e nas coruñesas. Na economía sí, pero tamén nos coruñeses e nas coruñesas. E o primeiro, ao que nos debemos, son os veciños e as veciñas. E hai que pensar nun turismo sostible que contribuya a reforzar os servicios públicos que teñen un coste engadido coa población flotante que temos. Por eso, non pasa nada porque discrepemos, pero temos visións diferentes. Creo que imos a acertar. Rematou, señor Laje. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa ao asunto número 2, señor secretario. Aprobación inicial da nova ordenanza fiscal número 6, reguladora da taxa pola prestación do servicio de recollida, xestión, transporte e tratamento de residuos de competencia local para adaptala á Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminados por unha economía circular, maioría simple. Moitas grazas. Comezamos a exposición do asunto e despois hai doble quenda de intervención, a primeira de 4 minutos e a segunda de 2. Señor Laje, ten a palabra. Bo día a todos e a todas de novo. Como saben, traemos hoxe aquí a aprobación inicial da nova ordenanza fiscal número 6, reguladora da taxa pola prestación do servicio de recollida, xestión, transporte e tratamento de residuos de competencia local. Esta ordenanza non é só unha actualización técnica, é tamén unha resposta responsable, rigurosa e necesaria ás exigencias legais que nos impón a Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular e as directivas europeas que a sustentan, como a Directiva 2018-851 e a Directiva 2019-904. De que se trata? Dunha adecuación normativa
A nosa ordenanza permite adaptar o sistema tributario local aos principios de que quen contamina paga e tamén o pago por xeración, tal e como exixe a normativa europea. Establece tarifas diferenciadas, incentivos para a separación en orixe, bonificacións para comportamentos responsables e medidas específicas para colectivos vulnerables. Todo isto contribuye a avanzar cara a unha economía circular real, reducindo os residuos mesturados e fomentando a reciclaxe. Poderíamos facer unha reflexión de fondo sobre as directivas comunitarias, pero creo que tamén temos que facer unha reflexión sobre os custes que temos hoxe o que asume a Facenda Municipal e, desde logo, coa comparativa, como non pode ser de outro xeito, coa nosa contorna e con outros concellos. Esa comparativa de custes leva a saber que hoxe temos unha das tarifas máis baixas, xa non entre as cidades galegas, entre a meirande parte dos concellos de Galicia. Cando falamos dunha poboación como Carballo, ao redor de 30.000 habitantes, falamos dun concello que no seu medio rural paga de media 95 euros de coste, que ven a ser un tercio máis que o que paga calquera coruñesa ou coruñesa. Un pouco para que nos situemos no punto no que estamos. Claro que se collemos a referencia dun concello, por exemplo, onde goberna o Partido Popular, como o concello de Abegondo, estaríamos a falar de case 3 veces o coste do recibo que paga un coruñés ou unha coruñesa. Si de media pagamos 62 euros, en Abegondo pagan 169. Isto tamén nos permite ver en que situación estamos, e xa non é só a necesidade de adaptarnos e a obriga de adaptarnos á lei. O primeiro que o tuvo que facer foi o alcalde de Madrid, o señor Almeida. Se pode estar de acordo ou en desacordo ca legislación, pero o que non se pode é incumplir. Por lo tanto, o que estamos é diante do cumprimento coa legalidade, é dicir, dunha ordenanza que destaca por algo que desde logo non podemos deixar de suliñar. Aínda coa actualización e con todo o período transitorio, o custo do recibo do lixo na Coruña vai a seguir sendo sensiblemente inferior ao de outros concellos da contorna e de Galicia. Hoxe xa o é. Hoxe temos Abegondo 169 euros, Coruña 62. Carballo, medio rural, 95 euros, Coruña 62. Arteixo, 127 euros, Coruña 62. Hoxe temos Granada 153 euros, Coruña 62. Hoxe temos Vigo 138 euros, Coruña 62. Hoxe temos Betanzos 169 euros, Coruña 62. Hoxe temos Oleiros 169 euros, Coruña 62. Hoxe temos Oviedo 108 euros, Coruña 62. Podría seguir así explicando comparativamente. Pero non se trata diso, se trata de que nos adaptemos á lei. A normativa europea obriga a repercutir o custe do servicio nos usuarios. Na Coruña é evidente que a recadación non cubría nen a metade dese custe. Partíamos, ademais, da tarifa máis baixa entre todas as cidades galegas. Imos a seguir estando por debaixo da media, mas é preciso cumprir coa lei e facer a actualización vinculada tamén a unha necesaria concienciación cidadá e a unha serie de decisións que están pendentes de executarse e que penden, pois, dos respectivos pregos que se poñan en marcha no que queda de mandato. Pero o cumprimento da lei non espera por iso. Por iso se adopta un modelo transitorio. Na Coruña aplicamos un modelo que consistirá nunha cantidade fixa e nunha cota variable igual que se fixo con outros modelos fiscais noutras cidades en función do consumo da auga e do roteiro de recollida que están determinados conforme o contrato que exista ou a prestación do servicio que exista. Estas variables inclúense, tal e como estimou o Servicio de Xestión Tributaria, para que as familias con menos membros e, polo tanto, con menor produción de residuos, o que se estima en base ao consumo da auga, paguen menos. Do mesmo xeito, aquelas rutas máis sinxelas que usen menos maquinaria pagarán menos tamén buscando un maior equilibrio entre a xeración e a repercusión xusta do seu custe. No ano 26,
A cantidade fixa será de 60,98 euros, a que se poderá sumar un variable en función de metros cúbicos de auga consumidos mensualmente e outra vinculada ás rutas. Tanto a cantidade fixa como a variable van a ir experimentando actualizacións de forma progresiva e tamén dependendo do modelo de implantación que se faga coa nova recollida e co novo sistema de tratamento. Importante, manterase a recadación trimestral a través da empresa municipal de augas, de Emalsa, o que, de algún xeito, tamén facilita o pago e evita impactos bruscos na economía doméstica. De que estamos a falar? Dun punto de equilibrio entre os 85 e os 95 euros entre o período 2026 e 2027. A partir do ano 27 e coas novas condicións, co modelo que se determine, se poderá traballar de forma máis profusa tanto no conxunto completo da repercusión do coste como coas bonificacións que se introduzcan dependendo dos modelos que se acorde. A ordenanza non só cumpre co marco legal, introduce elementos de equidade, de progresividade e de responsabilidade ambiental. E, desde logo, contempla que se poidan introducir bonificacións a familias numerosas, monoparentais, ás persoas en situación de vulnerabilidade e que poida establecer tarifas específicas para actividades económicas segundo a súa capacidade xeradora. Estamos diante dun proceso inicial, proceso que debe de someterse tamén a información pública. Polo tanto, todo pode ser millorado. O que non é posible é deixar de adaptarnos á lei e de cumprir, desde logo, unha obriga que é a adaptación á lei. A partir de aí, todas as propostas que poidan supor unha millora pois deberán ser estudiadas e, polo tanto, sabendo que é un ámbito complexo, que en términos de normativa fiscal non temos outra decisión posible a tomar e, desde logo, tamén é unha decisión responsable porque os custes deben de ser repercutidos e cos exemplos que acabo de explicar non hai un só concello na nosa contorna que non cobre ou ben o doble ou moito máis do doble do que hoxe pagamos os coruñeses e as coruñesas polo recibo do lixo. Creo que é posible estar a favor, estar en contra ou ter opinións de todo tipo, pero creo que o responsable tamén é ser conscientes de que os costes dos servicios deben de ser repercutidos de forma responsable. Como se faga, que transitoriedade se introduzca, é falable e é discutible. O que non é discutible é que nos adaptemos á legislación. Creo que debemos de cumplir e, desde logo, facelo tamén tendo en conta que hai outra tarefa pendente que se terá que desenvolver ao longo do tempo, pero que tamén marcará un pouco como facer isto. E, polo tanto, creo que estamos nunha fase inicial de aprobación e vamos a ver os pasos seguintes. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Comezamos o debate. Turno para o BNG, señor Jorquera. Moitas grazas. Como sempre que se somete a debate unha ordenanza que contempla a suba dunha taxa, entramos nun terreo propicio para practicar a demagoxia fiscal, permítanme que comece facendo un recordatorio. A Lei de Residuos e solos contaminados para unha economía circular obriga a esta actualización, sinalando no seu artigo 11.3 obriga a las entidades locais de establecer unha taxa non deficitaria que permite implantar sistemas de pago por xeración e que reflicta o custo real directo ou indirecto das operacións de recollida, transporte e tratamento dos residuos. Unha lei que, ademais, desenvolve directivas europeas. Estamos, pois, ante unha actualización que dá cumprimento a unha obriga legal, co cal os esforzos do BNG, no diálogo que mantivemos co Grupo de Goberno a hora de negociar os contidos desta ordenanza, centráronse en varios aspectos. O primeiro, que houvese unha distribución xusta do esforzo fiscal que representa esta actualización. En ese sentido, demandamos un maior esforzo aos grandes xeradores, isto é, a empresas ou establecementos que desenvolven actividades económicas que son grandes xeradoras de lixo. En segundo lugar, que
que este maior esforzo fose acompañado dun sistema de exencións, reducións e deducións que teña en conta situacións de vulnerabilidade e as familias con menos recursos, pero que tamén incentiven boas prácticas en materia de reducción e reciclaxe. Así, na ordenanza contémplanse reducións por dispor dun composteiro doméstico, facer entregas en puntos limpos, boas prácticas no depósito de voluminosos, reducións para os establecementos cunha adecuada separación de residuos, cun xestor autorizado para a recollida, tratamento e xestión de residuos, ou bonificacións para as empresas de distribución alimentar ou de restauración que colaboren, por exemplo, doando alimentos a comedores sociais e bancos de alimentos. E, en terceiro lugar, establecer un período de adaptación para aliviar o impacto que esta actualización terá nos cidadáns. Por este motivo, nesta ordenanza introdúcese unha disposición transitoria para unha actualización gradual da taxa até 1 de xaneiro de 2029. Creo que negociar estas melloras é un exemplo do exercicio de labor de oposición útil, responsável e construtivo que procura facer o BNG. Pero a lei que obriga a actualización desta taxa vai alén de que as entidades establezan taxas non deficitarias. O obxectivo da lei é avanzar cara a unha economía circular e fala expresamente de implantar sistemas de pagos por xeración. E o BNG cree que hai que avanzar claramente nestes obxectivos. Hai que incentivar que as persoas e empresas reduzan, reciclen e reutilicen. Hai que incentivar tamén que se separe e deposite correctamente o lixo. Por iso creemos que a aprobación desta ordenanza debe ir acompañada de outros pasos necesarios. Primeiro, avanzar cara a un novo sistema de contenerización, aplicando sistemas verificáveis como instalación de colectores pechados con identificación que permita, dunha banda, o pago por xeración e doutra, impidan que se vertan residuos sen control. A nova licitación do servizo de recollida é unha oportunidade para avanzar cara a este novo modelo. En ese sentido, alegámonos de que esta mesma semana se anunciasen pasos nesa dirección. Segundo, todo iso debe ir acompañado dun reforzo de inspección para penalizar malas prácticas. Terceiro, é necesario dunha vez por todas desenvolver campañas de información e sensibilización para facilitar que cidadáns e empresas fagan unha xestión correcta do lixo. E, por último, de nada vale unha adecuada separación se logo só se recicla unha pequena parte do lixo que chega á planta. Agardamos que a licitación do Servizo de Xestión e Tratamento do Lixo deixe de dormir ao sono dos xustos para que a planta de Nostián sexa dunha vez por todas unha verdadeira planta de reciclaxe. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Rodríguez. Buenos días. Desde el Grupo Popular solicitamos la retirada de esta ordenanza y, en caso de mantenerse, anunciamos que votaremos en contra de su aprobación inicial e intentaré justificar por qué de esta solicitud y por qué, en su caso, de este voto. Básicamente, podría resumirse en que esta ordenanza es en sí misma una estafa basada en una triple mentira. La primera mentira es pretender colarles a los coruñeses que esta ordenanza es una obligación impuesta por Europa. No, esta ordenanza la impone el gobierno socialista de Pedro Sánchez. La directiva europea pretende reducir la generación de residuos, aumentar el reciclaje y la reutilización y minimizar el impacto ambiental. Y establece instrumentos financieros y medidas como las inversiones en infraestructuras y el uso de mejores técnicas de gestión, pero en ningún caso la obligación de imponer o aumentar las tasas, y menos aún que el coste del impuesto y del servicio lo tengan que pagar las familias y las empresas. Esta obligatoriedad que hoy nos trae aquí es única y exclusivamente voluntad de Sánchez. Y la señora Rey lo sabe perfectamente porque es vicepresidenta de la FEM, que aprobó por unanimidad de todos los grupos políticos que están en su Junta de Gobierno una declaración institucional oponiéndose a esta tasa que invade la autonomía municipal al impedir a los ayuntamientos elegir libremente su modelo de financiación de estos servicios y sin discriminar tamaño, población o recursos financieros. Por eso, señor Laje, no es válido su ejemplo de Carballo y Abegondo, y no deja también de ser contradictorio que para la tasa turística nos comparemos con Barcelona o Roma y para la tasa de basura nos comparemos con Carballo y Abegondo. Por cierto, ¿cuál es el modelo, señora Rey? ¿Cuál es su modelo tras 6 años deshojando la margarita de Nostián? ¿Exactamente en qué va a cambiar el servicio por el que le va a cobrar el doble o el triple a los coruñeses?
La segunda mentira es la propia ordenanza, porque no cumple con su objetivo. ¿Cuáles son los sistemas de pago por generación? ¿Cuáles son los sistemas de medición individualizada de los residuos generados por familias y negocios? Esas medidas que acaba de enumerar el señor Jorquera y que yo no voy a reiterar. Ustedes, en realidad, continúan estableciendo una tasa lineal como hasta ahora. Ustedes simplemente están incrementando las tarifas. El talón de Aquiles de esta ordenanza es la falta de rigor de su estudio económico. Para calcular el coste del servicio no se acude al gasto efectivamente ejecutado en los últimos años o a estimaciones de incremento o disminución de los siguientes. No hay un estudio detallado de los costes de los servicios. Simplemente se coge el presupuesto de 2025 y se concluye que para equilibrar lo que se gasta y lo que se ingresa por estos servicios hay que incrementar la tarifa un 43,64%. Esto no es serio. Y es que hay cuestiones muy llamativas. Por ejemplo, se computa como coste todo el personal del Servicio de Medio Ambiente. Ojo, señora Neira, que se ha quedado usted de un plumazo sin personal para sanidad, cementerios, saneamiento, tratamiento y depuración de aguas residuales y bienestar animal. A ver, incluyen también como coste la inversión y amortización del alcantarillado. ¿Pero acaso vamos a depositar la basura recogida en los colectores? A ver, ¿de dónde sale la estimación de los ingresos de Coembes de 2,7 millones por venta de envases? ¿Es puntual? ¿Es periódica? ¿Es verdad? A ver. Y sobre todo, ¿de verdad se limitan a dividir la previsión del gasto del presupuesto de 2025 por las toneladas tratadas en Ostian en 2023 para establecer la estimación de coste por tratamiento de tonelada en 86,71 euros y se quedan tan panchos? Pero si su propio estudio de viabilidad, el que acompañaba al anteproyecto de licitación de la planta de Ostian, situaba ese coste hace ya 2 años en 120 euros por tonelada. ¿Qué tomadura de pelo es esta? Es que se preparen los coruñeses. No se les va a duplicar o triplicar el recibo, se les va a quedar corto. ¿O acaso nos están diciendo que no van a licitar Ostian antes de 2029? ¿O que tampoco van a licitar la recogida de basura antes de 2029? Porque los 11 millones de fondos europeos para modernizar Ostian los van a destinar ahora a la compra de camiones de basura. La tercera mentira, y concluyo, la más grave de todas, es la gestión que este concello hace de la recogida y tratamiento de basura, porque le van a multiplicar por 2 o 3 el recibo a los coruñeses para seguir recibiendo exactamente el mismo servicio deficitario. Pasarán de pagar entre 60 y 68 euros a pagar entre 117 y 200 euros, entre el doble y el triple, para seguir incumpliendo, sin contrato de recogida desde 2017 al haberse anulado judicialmente el licitado por Inerrey, sin contrato de la planta de tratamiento desde 2020, pese a que la alcaldesa se comprometió a hacerlo en sus primeros 100 días en 2019 y en sus primeros 6 meses en 2023. Mandando directamente a vertedero la mitad de la basura que diariamente entra en Ostian, pese a lo cual, como acabo de decir, la señora Rey ha tenido que renunciar a 11 millones de euros de fondos europeos para modernizar la planta y destinarlos a otros usos. ¿Por qué? Porque esa ayuda estaba supeditada a que la adjudicación de la nueva planta estuviera antes de fin de año y no está ni licitada. Pero eso sí, mientras a los coruñeses y Inerrey les hace pagar el doble o el triple por todo este desaguisado al que ustedes, señores del BNG, contribuyen, a la concesionaria de Ostian le perdonamos 7,3 millones de todos los coruñeses sin que un juez se pueda pronunciar al respecto. Todo muy progresista. No se trata, señor Laje, de estar por debajo de la media. Se trata de tener unos servicios que funcionan. Quizá en otros ayuntamientos este tasazo se pueda defender diciendo que es de imperativo cumplimiento por obra y gracia de Pedro Sánchez, pero que al menos les queda a los vecinos el consuelo de que los servicios por los cuales van a pagar el doble o el triple funcionan correctamente. Por desgracia, estamos muy lejos de que eso sea nuestro caso. Nada más por ahora y muchas gracias. Moitas grazas. Turno para o señor Laje. Son 2 quendas, a primeira é de 4 minutos e a segunda é de 2 minutos. Falou o señor Jorquera, falou o señor Rodríguez, tocalle o señor Laje. Non? Sí. Si ten razón. Disculpe, señor Alcalde. Sí, non? Vale, Estaba pensando que ainda quedaba outro turno e efectivamente que queda, pero sí, ainda non intervira eu, disculpe. Queda o que eu chamo turno optimista, porque os señores voceiros decidiron que os segundos turnos foran de 2 minutos. Na súa cabeza sonaba espectacular, música celestial, o dos 2 minutos xa veremos. Este é de 4. Sí, disculpe, señor Alcalde.
Ben, bueno, creo que estamos diante dun debate que ten partes onde existe discrepancia de fondo. Quero aclararlle ao voceiro do Partido Popular que non nos comparamos con Carballo e con Abegondo. Só se quedou cunha parte da comparativa. Poño un exemplo. Supoño que todos entendemos que se en concellos pequenos chega a esos costes, dificilmente co que se debe de xestionar na nosa cidade os costes vayan a ser menores. Se hai que explicalo, explico. Parecía bastante evidente. Pero dito eso, eu acepto o marco de debate sobre as referencias das cidades. Se vostede quere, podemos ver cal é o coste. Madrid, 140 euros. Vigo, 138. Oviedo, 108. Granada, 153. Eu teño tanto para arriba como para abaixo. Que comparativa quere? Non lle gusta que explique, que eu creo que se entende. Se digo que no rural de Carballo o coste medio é de 95 euros, non estou dicindo que cobren moito en Carballo. Non, o que estou dicindo é que aquí pagamos de media 62 e que todos, de algún xeito, temos que ser conscientes e facer un análisis en profundidade de por que só estamos repercutindo seguramente un tercio ou preto dun tercio do coste real. O Concello leva moitos anos asumindo a internalización de costes que deben de ser repercutidos. Creo que é evidente. Podemos botarlle a culpa á ONU. Hai unha normativa europea. Supoño que se cada vez que existe unha directiva comunitaria, unha transposición da legislación, decimos que non nos gusta e que a culpa é de alguén que está en Bruselas, supoño que temos que ir un pouco máis alá. Eu acepto que a ordenanza poida ser millorable. Está feita desde un punto de vista fiscal, temos evidentemente unha presión e unha obriga de adaptación á lei e non a temos no Concello da Coruña, teñen a todos os concellos aos que fixen referencia. Vostede quedouse con dous, Abegondo e Carballo. Non lles chama a atención que os costes de Abegondo, 169 euros, e Carballo, medio rural, 95, sean moi superiores ao que temos aquí? Ben, que se introduce unha progresividade e unha transitoriedade. Por que? Porque tamén está pendente definir un modelo no que se poida definir elementos de bonificación, elementos de reciclaxe, elementos de reutilización e, por certo, vamos a decirlo todo, cunha normativa que foi cambiando e evolucionando nos últimos anos e que moitos concellos pois están vendo, bueno, cal é o seguinte cambio. Vostede fixo referencias a Ecoembes, outro dos cambios normativos que se teñen producido. Non é menor, por certo, pero non é menor para o Concello da Coruña, non é menor para ningún concello e ten repercusións económicas, claro que as ten. A ver, eu creo que son de temas dos que hai que falar creo que a máxima prudencia e co maior rigor posible. Creo que nos adaptemos á lei é o lóxico. Que podamos mellorar a ordenanza, estamos abertos a recibir todas as propostas posibles, pero adaptarse á lei supoño que non o discutiremos. Podemos adaptarnos á lei e fiscalmente non repercutir o coste nos cidadáns. Non é posible, porque precisamente a adaptación á lei é a repercusión dos costes dos servizos que ahora mismo non se están asumindo. Oiga, poden facer as críticas que queiran á política global que se faga, pero incluso poden cuestionar a propia directiva ou a transposición que se fixo, por certo, que a fai as Cortes Xerais, donde participan todos. É dicir, hoxe en día, ademais, unhas Cortes moi plurais, co cal, bueno, creo que pódese ser negacionista. Non creo que sexa a posición do Partido Popular, porque goberna en moitos concellos e tivo que aplicalo. Co cal, creo que debemos deixar a porta aberta a que poda haber melloras. E eu, desde logo, quero tender aquí a man a que poida haber melloras, porque
vostedes tamén gobernan noutros concellos e teñen que aplicalo, co cal creo que as posicións demagóxicas nesto non contribuyen a nada porque se desmontan en 2 segundos. Perdón, señora alcaldesa. As comparativas, evidentemente, fanse con cidades, fanse con concellos máis pequenos, pero o que é indiscutible é que o coste medio do recibo da nosa cidade está por debaixo da maior parte dos concellos que hai en Galicia. Creo que o momento da adaptación non veu voluntariamente, non nos engañemos. Non chegamos a isto voluntariamente, chegamos derivados dunha obriga legal. Xa que temos que facer a obriga legal, fagámosla da mellor forma posible. Nada máis e moitas grazas. Ben, moitas grazas. Segunda e última quenda de 2 minutos. Señor Jorquera, ten a palabra. Sí, gracias, señora alcaldesa. Creo que neste debate se están contrastando, como noutros asuntos, os dous xeitos de facer a oposición que representan neste pleno o BNG e o Grupo Popular. O BNG, como sabía que a actualización desta taxa era unha obriga legal, centrou os seus esforzos en conseguir melloras como as que expuxen na miña intervención inicial. O PP, en cambio, prefire dicir simplemente que non, pero resulta que a Xunta decretou unha suba do canon de Sogama do 64%, de 66 a 108 euros tonelada, aínda que ante a contestación que xerou acabou asumindo unha parte da subida. Resulta que no Consorcio das Mariñas, presidido polo señor Santiso Miramontes, a taxa media é de case 170 euros. En Arteixo, de máis de 127, e en Madrid, nos barrios de algúns distritos, chega aos 574. O PP di que non, aínda que esta actualización, por moito de que o pretenda negar, é froito de actualizar tamén a normativa europea. Esa Europa que ten de presidenta da Comisión a señora Ursula von der Leyen, do Partido Popular Europeo. Non sei se se lembran dela, trouxeron as europeas a unha romería do PP de Galicia no Pino. Pero, bueno, doulles máis dato por se non se acordan delas. Esa señora que estes días está pretendendo convencernos de que é un grande acordo pagar arancéis do 15% a Estados Unidos sen que se lle impoñan ningún arancel aos produtos que Estados Unidos exporta a Unión Europea e ainda por riba a Unión Europea se vai comprometer a gastar 1.350.000 euros en mercarlle a Estados Unidos armamento e combustíveis. E esa señora, por se non se acordan, porque tamén é froito da transposición da normativa europea. O BNG, en cambio, prefire facer oposición útil. Grazas a iso, hoxe se vai votar un convenio sobre as subias que contén importantes melloras sobre a proposta inicial. Grazas a iso, hoxe se vai dar un paso importante para que, dunha vez por todas, sexa unha realidade o Parque da Agra. Grazas a iso, nos últimos meses, reguláronse as vivendas de uso turístico. Avanzouse cara a unha nova ordenanza de mobilidade ou cara a creación do Consello Económico e Social. Señoras e señores do PP, no seu estilo de facer oposición non nos van a topar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, señor Laja, agradecerle el tono. No sé si es la cercanía del verano, pero le agradezco el tono. Y por eso voy a intentar explicarlo de forma que nos podamos entender. El no del Partido Popular no es un no a cumplir la ley, es un no a cumplirla de esta manera. Es un no a la ordenanza, no un no a adaptarnos a la ley. Porque esta ordenanza finalmente solo va a servir para subir los impuestos a los coruñeses. Una nueva subida a sumar a las más de 100 con las que Sánchez y Rey ya los han castigado en los últimos 7 años. Unos coruñeses que, repito, van a pagar el doble o el triple, pasando de entre 60 y 68 euros a entre 117 y 200 euros, para que su ayuntamiento siga incumpliendo con la normativa europea. Repito de nuevo, sin contrato de recogida de 2017, sin contrato de la planta de tratamiento desde 2020, mandando a vertedero cada día la mitad de lo que entra, renunciando a 11 millones para su modernización porque no va a estar adjudicada a final de año, no está licitada. Y mientras, con este panorama, los coruñeses vamos a pagar el doble o el triple y nuestra alcaldesa le perdona 7,3 millones de todos a la concesionaria, sin esperar a que un juez se pronuncie sobre esta deuda que ya había sido reclamada judicialmente por el ayuntamiento. No sé si es que también ustedes le han copiado al gobierno de Sánchez el miedo a las resoluciones judiciales, viendo sobre todo cómo en la Junta de Gobierno de anteayer se recurre
a contratar abogados externos para la defensa de los intereses del ayuntamiento en un procedimiento penal. Pero de esto ya lo haremos en otra ocasión. En resumen, señor Laje, no es la media de lo que se paga, es la calidad del servicio por el que se paga. Y de eso estamos hablando. Y seguirá adelante esta ordenanza con el apoyo, como no, incondicional del Bloque Nacionalista Galego. Una de las acepciones recogidas por el Diccionario de la Real Academia para el verbo tragar es la de soportar o disimular algo muy desagradable. Pues bien, como tragar es la cualidad más apreciada para el tipo de oposición que hace el BNG, y dado que vienen de tragar con los pisitos sin licencia del señor Laje, con las facturas irregulares del señor Castro, con las bases de ejecución del presupuesto, con torres de 17 pisos en el Parque de Oza, y dado que hoy van a tragar nada más y nada menos que con el convenio de Asubias, con fondos pro-israelíes por medio, Morriña no, Asubias sí, qué coherente, y con el Parque del Agra, señores del BNG, pongo a su disposición estas pastillas por cortesía del Grupo Popular. Según su prospecto, alivian los síntomas de la irritación y el dolor de garganta de forma efectiva y contienen flurbiprofeno, un principio activo de la familia del ibuprofeno que cuenta con propiedades analgésicas y antiinflamatorias que lo hacen indicado para tratar el dolor y la inflamación. Y lo más importante, señores del Bloque Nacionalista Galego, proporcionando hasta 4 horas de alivio, lo cual les alcanza para la duración de este pleno en el que van a necesitar una garganta en perfectas condiciones por lo que van a tragar. Por desgracia, y concluyo, no podemos descartar que al ritmo que van, tragando y tragando y tragando, no acaben precisando de antibiótico. Pero eso ya quedará en manos de un facultativo, seguramente de Santiago, que al fin y al cabo allí es donde se toman las decisiones que afectan al BNG de aquí. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señor Laje. Sí, gracias, señora Rei. Di o voceiro do Partido Popular que agradece o tono, non lle debeu de parecer o adecuado, que por eso recurreu a unha serie de cousas que me parece que, en fin, espero que me chamen a atención se algún día lles fago pois algún tipo de referencias destas características que me parece que están no límite de moitas cousas, pero bueno, señor Jorquera, eu podo discrepar con vostede de moitas cousas, pero ese tipo de alusións e recomendacións non lles vou a facer. Creo que temos un tempo de diálogo por diante ata a aprobación definitiva. Creo que a ordenanza, como ben dixo, permite facer discusións de todo tipo, tamén as demagóxicas. Creo que, evidentemente, estamos a falar de directivas comunitarias e estamos a falar de transposición ao dereito do Estado. Creo que estamos na posibilidade de negar unha realidade ou intentar pois adaptar unha norma e facelo da mellor forma posible, tanto progresiva, tanto pensando desde un punto de vista global como tamén de forma transitoria. Creo que se dixeron moitas cousas, se pode facer un debate de carácter xeral, que se pode discrepar da xestión ou non xestión, pero mire, creo que non está de máis recordar que fai un ano esta cidade volveu a vivir e levaba como mínimo 15 anos vivindo un chantaxe permanente, falando de lixo e falando dunha situación que ten que ver con algo que vivían todos os cidadáns. E foi esta alcaldesa, sí, por certo, sin apoio ningún do Partido Popular, no momento máis crítico que viveu esta cidade, cunha chantaxe permanente no servicio de recollida de basura, quen fixo frente a unha mafia, ten nomes e apelidos, e chámase Inés Rei, e é a primeira alcaldesa que lle plantou frente a un problema que tiñamos no servicio. Señor voceiro do Partido Popular, todo o respeto, pero creo que non está de máis recordar que os servicios, que son todos moi mellorables, sempre son mellorables, hai un antes e un despois, e un punto de inflexión, do cal se beneficia fundamentalmente a cidade, que é para quen traballamos, e se beneficiarán os gobernos futuros, porque houve aquí alguén que asumeu un coste personal e se plantou
Polo tanto, intentar borrar como se aquí non pasara nada, aquí sí pasou. Aquí pasou, por certo, e teño que agradecer ao Grupo Municipal do BNG e ao seu voceiro o apoio que nos deron fai agora un ano. Na política podemos discrepar, pero hai que ser nobles e hai que recoñecerlle a cada un o seu. E se creen que por eso somos máis blandos ou non sei que cousas, pois que crean o que queiran. Non todo é ganar eleccións nin confrontar. Hai que ser tamén boas persoas. E no momento de maior crisis que tuvo este concello, houve unha alcaldesa que lle fixo frente, plantou cara. Polo tanto, discutamos das ordenanzas, melloramos as ordenanzas e pensemos como podemos mellorar os servicios. Ahora, o que estamos facendo é adaptarnos á lei. E despois da decisión máis importante tomada agora fai un ano, que marca un antes e un despois. Non creo que nesta cidade ninguén volva a esquecer, que ninguén esqueza unha decisión que supón un antes e un despois, que supón defender os servicios públicos. E iso, como saben, tivo costes persoais. Por lo tanto, respetémonos todos un pouco, fagamos o debate non en términos de descalificación, seamos todo duros que necesitemos ser, pero desde logo seamos conscientes de que hai algo que nos ten pasado a todos, pero que só houve unha persona e unha alcaldesa que lle plantou frente. Só por iso lles pediría que deran un mínimo voto de confianza para facer todo o que ten que ver co lixo, que o fagamos, digamos, con outro tono e sin ter que facer cousas como as que vin hoxe neste pleno. O BNG que vote o que tiña que votar e o PP e o Partido Socialista, pero as recomendacións médicas, pastillas e demais, eu creo que está todo un pouquiño fora de lugar. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Bueno, a verdade é que cando dixo que tiñan que ir a ver un facultativo a Santiago, pensei que era porque o señor Rueda non acepta poñer na Coruña unha facultade de medicina. É curioso que con esas ganas que teñen sempre de falar non se lles ocurrira estes días reivindicar unha facultade de medicina para a cidade da Coruña. Supoño que non hai valor para enfrentarse ao señor Rueda. Procedemos á votación deste asunto número 2. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Ben, pois queda aprobada. Pasamos ao asunto número 3. Señor secretario. Asunto número 3, a aprobación do novo convenio urbanístico mixto de planeamento e execución urbanística para a renovación urbana e posta en valor do espazo litoral dos polígonos RB1, RB2 e RB3 dos núcleos das Xubias de Arriba e das Xubias de Abaixo da Ría do Burgo. Require maioría absoluta legal. Ben, moitas grazas, señor Laje. Ten a palabra para expoñer este asunto e despois hai tamén dúas quendas de 4 e 2. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, que decirlles da Ría do Burgo? Ría do Burgo é un espazo natural único, un espazo que despois de moitos anos de abandono acadou melloras sustanciais e que desde logo estamos xa diante pois de accións, de feitos nos cales se leva demandado moito tempo, é dicir, dende a descontaminación, dende outras decisións que supuseron non ter asentamentos de infravivenda que houve durante 4 décadas sin que pois, se resolveran problemas que estaban aí enraizados. E eu creo que houve unha xestión ao longo destes anos que desde logo non resolveu todos os problemas, pero enfocou razonablemente un ámbito que desde logo pois, necesitaba de moitas melloras. Non? Foi no seu momento a actuación decidida do actual Goberno de España co dragado e rexeneración da ría, baixo o impulso e o mandato da nosa alcaldesa, o que conseguiu naquel momento tamén dar pasos nese sentido. Tamén avanzar nun feito que, conxuntamente con todos os servicios, pero cos servicios de benestar á cabeza, traballaron para desaloxar tamén un poboado a efectos de que o solo poda estar destinado no seu día e no seu momento a un espazo público. No marco da modificación puntual
da Ría do Burgo, un novo espacio dotacional público ao servicio da cidadanía. Por lo tanto, un traballo desde diferentes ámbitos encamiñado a mellorar un espazo que desde logo é singular e único. Creo que con todos os esforzos feitos, sexa co dragado, coa eliminación de infravivenda, co traballo para a rexeneración dun espacio, desde logo, singular, compromisos tanto deste goberno municipal como do goberno de España, faltaba un novo impulso para completar todo o borde litoral cun enfoque metropolitano e, desde logo, ese borde litoral nun enfoque metropolitano da cidade da Coruña é un enfoque que desde o noso goberno nos comprometemos a impulsar. As xuvias era sempre un tema pendente, un espazo con zonas degradadas, un espazo abandonado no debate político que require de actuacións de rexeneración e de renovación urbana, que faga posible o fomento da calidade de vida da cidadanía, a habitabilidade de vivendas, a protección do patrimonio cultural, a promoción da igualdade, da cohesión social, da calidade, da accesibilidade dos espacios públicos, suprimindo ou diminuindo barreiras arquitectónicas, urbanísticas ou de comunicación. En definitiva, tamén se trata de manter unha singularidade que, desde logo, é un ben patrimonial que debemos de preservar como cidade. E hoxe presentamos un convenio que é o punto de partida para converter as xuvias nun enclave que xa é privilexiado e que o ten que ser aínda moito máis, de referencia sostible e, desde logo, cun obxectivo principal, que é impulsar unha transformación urbana sostible, integrando criterios ambientais, sociais e paisaxísticos mediante a colaboración público-privada entre o Concello da Coruña e os propietarios legitimados legalmente para o proceso de transformación urbanística. Compre ter en conta que esta tamén é unha recomendación da Unión Europea na comunicación da Comisión Europea ao Parlamento Europeo do 19 de novembro de 2009 que permite mellorar a execución dos proxectos. Esta asignatura e someter a pleno a aprobación deste convenio é un primeiro paso esencial para poñer en marcha a recuperación das xuvias. Recuperación que se baseará nas directrices dadas dende o Concello e que contará cun dos grandes arquitectos do panorama internacional, David Chipperfield, xunto coa colaboración de outros estudos de arquitectura locais para garantir a calidade dun proxecto chamado a ser un referente global no eido da planificación urbana e da rexeneración do espacio urbano e litoral. O compromiso é contar, dentro de 4 meses, cunha proposta e ordenación detallada do ámbito, para tramitala conxuntamente ca modificación do Plan Xeral relativo ao API S35 Ría do Burgo. Levan traballando os equipos dende fai moito tempo. Entre os obxectivos que nos marcamos figura a integración do Pazo de Gullat como equipamento público e os seus xardíns como zona verde, o que contribuirá a fornecer o patrimonio público litoral. É posible? Bueno, nos demandamos que o sexa e pedimos que se faga ese esforzo. Podemos garantizalo? Non. O que podemos é traballar para que se busque unha solución que permita dispor de maiores equipamentos públicos e de maiores zonas verdes. Estamos diante dun primeiro paso importante. No ámbito tamén se deberá executar tanto vivenda libre como vivenda de protección pública. E quero pararme aquí. O proxecto é un proxecto que foi millorado, dialogado e que tivo en conta as alegacións que se presentaron. E, desde logo, por que non decilo, houbo grupos políticos que foron quen de facer aportacións poñendo condicións para que este proxecto saíra adiante e o goberno municipal entendeu que había que modificar posicións previas e fíxose. Porque a política é diálogo, pacto e negociación. E, polo tanto, creo que estamos diante dun dos obxectivos da ordenación segundo o estipulado no convenio, situar as vivendas de protección oficial integradas entre as vivendas libres, xerando unha maior complementariedade en canto aos usos e propiciando a súa execución inmediata, tanto nas xuvias de arriba, unha vez que se execute o convenio, como nos correspondentes polígonos, cunha reserva que superará o 20% de vivenda protexida, tal e como indica o texto do acordo.
Creo que con este acordo gaña a cidade, porque, en primeiro lugar, axústase a edificabilidade prevista no Plan Xeral do 2013, Plan Xeral que foi aprobado naquel momento cos votos do Partido Popular. E tamén os requerimentos de desenvolvemento territorial e urbano sustentable, porque as xuvias gañan en calidade urbana, en dotacións e en accesibilidade para a rexeneración e renovación urbana dun núcleo de identidade do litoral que, por desgraza, estivo durante moito tempo esmorecido e esquecido dos investimentos nesta cidade. E dirán vostedes que saco a colación o papel da nosa alcaldesa. Claro, o saco porque podemos botar a vista atrás e ver se nos 10 anos anteriores alguén puxera o foco a preocupación por mellorar o noso entorno e por facer unha aposta polas xuvias. A nosa alcaldesa Inés Rei fixo unha aposta polas xuvias e, desde logo, creo que é unha aposta valente. Trouxemos aquí un debate inicial que, desde logo, creo que o tempo mellorou as condicións e creo que se diferencia perfectamente aqueles que queren mellorar as xuvias, protexer o noso patrimonio, de aqueles que están noutra dinámica. En calquera caso, creo que é un ámbito e un espacio de oportunidade para a cidade donde todos e todas deberían de poder participar e ser constructivos. Por lo tanto, hai dúas posibilidades, que é unha confrontación, axitar o fantasma, digamos, cortoplacista, ou ter unha visión de medio e de longo prazo. Na visión de medio e longo prazo non hai nada que non poida ser incluso mellorado, pero hai unha perspectiva que é ter unha idea clara, que é que este proxecto é bo, é positivo e redunda, desde logo, na rexeneración urbana, na protección do litoral, na protección do patrimonio e, sobre todo, na singularidade dun núcleo como é o das xuvias. Quero recordar que, ademais, este goberno ten iniciado as obras para mellorar a accesibilidade e os itinerarios peonís entre a urbanización Praia de Lazareto e o Hospital Sanitario de Oza, nas xuvias de arriba. É dicir, non só está supeditado todo a unha modificación puntual ou un plan especial. Se está traballando tamén no núcleo para mellorar a accesibilidade, para facer actuacións que son importantes nese coidado. Dita actuación forma parte dunha estrategia urbana integrada para o conxunto do borde litoral. No momento no que está o Concello a traballar na integración do porto na cidade, creo que non podemos manter unha parte da nosa cidade, a das xuvias, a marxe desa integración e da súa necesaria conectividade. Creo que era unha débeda pendente e hoxe empezamos a saldala. O proxecto das xuvias, como proxecto estratégico que da cidade, conecta con Coruña Marítima e conecta co conxunto do borde litoral. E todo iso debe de ser complementado coa senda litoral e con todas as actuacións que poida facer o Ministerio de Medio Ambiente, o Ministerio de Transición Ecolóxica, porque creo que esa actuación conxunta entre administracións para mellorar o borde litoral vai a ser positivo para a nosa cidade. Cidade que xa conta, por obra dos gobernos socialistas, co paseo máis extenso da Europa continental, paseo marítimo do que nos sentimos orgullosos, fachendosos, e desde logo creo que nesta segunda modernización que ten enunciado a nosa alcaldesa, creo que debemos de aspirar legítimamente a transformación tamén do conxunto do borde litoral cunha senda que complemente todas as actuacións que significan vivenda protexida, que significan preservar un núcleo tradicional e que desde logo significan un ordenamento que sea respetuoso co medio ambiente e co deseño dunha Coruña onde a accesibilidade sexa unha prioridade, o respeto aos cidadáns forme parte desas accións inmediatas e, desde logo, seamos capaces de ver as xuvias como unha oportunidade, non como unha confrontación. Creo que debe de valer para todos, aínda dentro da discrepancia. Por iso, tendo dolles a man a aqueles que, desde logo, tuveron unha oposición frontal a este proxecto, a aqueles que consideraban que o proxecto non era viable ou, desde logo, que puxeron atrancos para que saíra adiante. E darlle as gracias a aqueles que foron constructivos, puxeron as súas condicións e fan posible que a cidade avance. Creo que hai dúas formas de enfrontar a política. Podemos estar todas e todos no do avance,
Na confrontación creo que se gana pouco. Por lo tanto, aqueles que están no non, eu o que lles pido é que reflexionen para que poidan chegar algún día ao sí. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Primeira intervención a cargo da señora Beira polo BNG. Moitas grazas, señora Rei. Se me permiten, as miñas primeiras palabras van ser de empatía, solidariedade e agarimo á familia e achegadas da muller asasinada, da traballadora do Servizo de Axuda no Fogar asasinada no Porriño. Toda a nosa empatía e toda a nosa solidariedade con todas as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar que viven diariamente situacións moi graves de acoso, e a nosa reivindicación, a reivindicación do Bloque Nacionalista Galego, para que a Xunta de Galiza elabore protocolos que protexan a estas mulleres que son o sostén dos coidados dos nosos maiores e dos nosos dependentes. Isto para comezar a miña intervención. Para continuar, vou falar e facer memoria, ou tratar de facer memoria, sobre a área de planeamento incorporado S35 da Ría do Burgo. Esta área de planeamento hai que lembrar que ven do pexón de 1998, que sufriu unha modificación puntual no 2008, que logo se incorporou no pexón de 2013 e que logo efectivamente tivo un trámite a través dunha modificación puntual de 2020. Un ámbito que vai, como xa se dixo, que percorre o bordo litoral desde a pasaxe até a praia de Oza e que pasa por unha suspensión cautelar a que nos apoiamos, que este grupo municipal, o Grupo Municipal do BNG apoiou en novembro de 2020 e que vai no seu día a aprobación do documento de avaliación ambiental estratégica, que pasa toda esta fase, e unha modificación puntual, esta de 2020, que trata esta zona da cidade coa sensibilidade que corresponde, en coherencia cos obxectivos de desenvolvemento sostíbel, atendendo ás causas e consecuencias do cambio climático, procurando máis zonas verdes e zonas de disfrute para a cidadanía, con vocación metropolitana e rebaixando a edificabilidade do ámbito para procurar que sexa un ámbito moito máis sustentável. Logo de 2 anos tendo a modificación puntual guardada nun caixón, Inés Rei, a alcaldesa da cidade da Coruña, aterra nas xubias sen falar con ninguén para anunciar un convenio, para anunciar un plan especial, sen contar cos votos necesarios para impulsar tal cousa en pleno. Ese convenio excluía os polígonos de propiedade de Llinco da modificación puntual de 2020, propoñía a eliminación da vía do tren e a súa transformación noutra cousa, supoñía unha renuncia do goberno local a liderar a ordenación do bordo litoral desde a pasaxe ata a praia de Oza, e desde o BNG que fixemos? Pois puxémonos firmes e dixemos que con iso non íamos tragar, que iso non o íamos apoiar. Iso foi o que dixemos e así é. Nos fixemos unha serie de alegacións para mellorar ese convenio e a nosa actitude constructiva lévanos a este pleno e a este convenio que hoxe se debate e que hoxe se vota. E dá como resultado un convenio rectificado, por certo, señora Inés Rei, dígolle, señora Rei, dígolle que debería de ser vostede un pouco máis humilde e honrada cando comunica públicamente o que vai traer aquí a pleno, porque a realidade é que vostede pode traer isto a pleno e vai prosperar este asunto en pleno porque o BNG fixo unhas propostas e porque o BNG se puxo firme e dixo que había que integrar todas estas parcelas propiedades de Llinco dentro da modificación puntual e que o goberno local non podía renunciar efectivamente a ordenar o bordo litoral desde a pasaxe até a praia de Oza. E ao final vostedes tiveron que modificar o convenio para recoller todas estas cuestións e tiveron que modificar o convenio tamén para eliminar esa proposta de que desaparecese a vía do tren e se convertese noutra cousa moi distinta. Esta modificación puntual, este convenio supón o impulso da modificación puntual de 2020, supón un aumento de vivenda
protexida, supón unha ordenación conxunta de todo este bordo litoral e supón tamén a desaparición desa referencia á transformación das vías do tren. Nos consideramos que é moito máis progresista apoiar este convenio coas modificacións propostas polo Bloque Nacionalista Galego, para que este ámbito tan sumamente degradado, que precisa actuacións que melloren a calidade de vida da xente que ali vive, que mellore a imaxe da cidade e cunha ordenación conxunta que respecte o interese xeral e que responda ao interese xeral. Isto é moito máis progresista que deixar que as xuvias morra de inanición. Esa é a nosa postura, esa é a que defendemos, e deixo o resto da miña argumentación para a segunda parte. Moitas grazas, señora Beira. Turno do Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Y, lógicamente, también mis primeras palabras son de adhesión a las formuladas por la señora Beira en cuanto al fallecimiento, el asesinato de esta trabajadora de servicio de domicilio. Ya sin más, voy un poco a entrar en el tema que nos trae aquí. Y yo quiero hacer un poco de historia. Yo les he escuchado atentamente y a muchas cosas estoy de acuerdo en lo que han dicho. O sea, decía el señor Laje que Asubias llevaba años de abandono. Eso es cierto. Es cierto que nadie se acordó de las Asubias y que en este pleno municipal el Partido Popular y el Bloque, también hay que decirlo, presentamos iniciativas, mociones sobre las Asubias que este gobierno de Inés Rey, pues no tuvo bien a llevar a cabo, aunque sí siempre levanta la mano para quedar bien y las aprueba. Con lo cual sí que hay un abandono en las Asubias. Lo que pasa que decir que poner el foco en las Asubias solo lo ha hecho Inés Rey y poner el foco es vender Asubias a un fondo de inversión extranjero, eso ya me parece un poco fuerte. Eso ya me parece un poco fuerte y luego no me parece una materia para sentirse orgullosos. Señora Beira, usted hacía un repaso histórico, no voy a repetirme ahora en los datos, pero yo voy más cerca. Y le hago una pregunta, porque usted también intervino en el pleno de septiembre del año pasado y hizo una crítica muy dura a este convenio. Mi pregunta es, ¿qué ha cambiado en este año? ¿Qué ha cambiado en este año para que usted ahora cambie de opinión? Porque mire, usted decía que este convenio solo pretende beneficiar a los intereses privados de un fondo de inversión extranjero y que no atiende las peticiones de los ciudadanos. Usted decía o acusaba la opacidad que había en este convenio. Usted decía que el gobierno local renunciaba a ser un gobierno que diseñara desde el interés público el urbanismo de esta ciudad. Usted decía que dejaba en terceros la urbanización de Asubias y que además que estos terceros sí eran propietarios y eran también interesados. Todo esto lo decía usted. ¿Y qué cambió? Porque mire, yo le voy a decir una cosa. No sé si usted se leyó, me imagino que sí, todo el convenio. El convenio dice claramente que como no se apruebe la modificación puntual del PSOE, hay que aprobar el convenio por una modificación parcial. Lo dice claramente en las obligaciones del Concello. Con lo cual, volveremos siempre al sitio de salida. Sea como sea, se tramite como se tramite, al final este convenio sale adelante. Este convenio, ya digo, que está hecho con un fondo de inversión extranjera. Mire, nosotros no nos oponemos a que se ponga el foco sobre las Asubias. Nos oponemos a las formas. Nos oponemos a cómo se está haciendo, a esta renuncia que tiene este gobierno municipal a dirigir la política urbanística. A mí no me ha gustado nada de lo que he visto. Y le voy a dar muchas razones. Mire, lo primero, los vecinos. Los grandes olvidados. Estos sí que quedaron, empleando palabras del señor Laje, como cubo a aire. Porque estos les han obligado a vender. Mire, esta sociedad cuando se creó, a los 3 días esto empezó ya a comprar en notarías terrenos. Esto quiere decir que hubo muchos actos previos y los vecinos vendieron sin saber lo que iba a pasar en las Asubias, sin saber que iban a hacerse un convenio o sin saber que se iba a urbanizar. Nadie les informó y empezaron a comprar. O sea, esto tiene que decir que esto viene terpergellado mucho antes con la conveniencia de este concello, de este gobierno municipal. Y es más, le voy a decir lo que me dice un vecino. Quisiera trasladar al señor Lorenzo la forma en que están actuando los comerciales de Castro de Oza en Asubias.
No solo amenazan con la expropiación si no se aceptan sus ofertas de compra, sino que se hacen pasar por representantes del ayuntamiento. Denuncio estas prácticas que vienen utilizando valiéndose del miedo que han generado en los vecinos. Esto no está pensado para mejorar la vida de los vecinos de las Subias. Esto está pensado para expulsar, como están haciendo mediante estas compras, a los vecinos que históricamente vivieron en las Subias, a los vecinos que hicieron barrio. Tampoco me gustan otras cosas que he visto. Cuando la señora Pardo de Vera, recuerdan ustedes, que era asesora de este Fondo de Inversión Extranjero y a su vez era la querían ustedes nombrar, fue nominada, al final no nombrada, para los grandes proyectos entre los que se encontraban las Subias. Esa señora Pardo de Vera, que siendo secretaria de Estado, se ponía al teléfono a un portero de un prostíbulo. Esa es donde ha caído y el nivel en que nos estamos moviendo con las políticas socialistas en este país. Ya le digo, no me gusta tampoco todo lo que ha pasado ni se ha explicado por qué se ha acudido a un convenio con este propietario. Nadie, porque hay otras formas de planeamiento urbanístico. Pues alguien tiene que decir, mire, es que lo hacemos con este Fondo de Inversión Extranjera, que ya le digo, me le voy a contar lo que me dijo el otro día un vecino cuando fui a verlo. Mire, señor Lorenzo, está todo muy claro. Mire, aquí vienen estos señores, han comprado la mayoría del terreno, van a urbanizar, este terreno se va a regenerar, van a coger fondos, seguramente de la autonomía, del Estado, incluso fondos europeos para la regeneración del terreno. Después, cuando estén regenerados, estos terrenos se van a vender a precio de oro y aquí se van a construir pisos de lujo. Esto no está hecho para los vecinos, está para en un futuro hacer la mejor urbanización de lujo que pueda haber en esta ciudad, eso sí, con las mejores vistas. Y esto con el apoyo de dos partidos que se llaman de izquierdas y progresistas. Porque ustedes esto lo llevan a gala. Y su progresismo es venderle a un fondo de inversión extranjera la ciudad. Venderle uno de los barrios emblemáticos de la ciudad. Y ustedes saben como yo que todo esto va a pasar y lo veremos en el tiempo. Y luego lo adornarán, que se va a hacer un paseo precioso, que sí, por supuesto, que si el Pazo lo compran o no lo compran. Tengo mis serias dudas, porque para comprar hay que tener voluntad de vender. Y si uno de los propietarios no quiere vender, con lo cual a lo mejor esa dotación al final no existe. O la expropiarán. No sé lo que van a hacer en el futuro porque no queda muy claro en ese convenio. Pero sí lo que tengo claro es que esto no son las formas. No son las formas. Y ya digo la opacidad. Usted me decía que quería que aportáramos. Alguna vez me llamaron de este gobierno municipal, nos reunieron para explicarnos este proyecto. Nunca. Hasta el día de hoy. Es más, nos dieron toda la documentación hace 3 días. 10 minutos antes de la reunión de la comisión. Esa es la forma de que ustedes tienen de hacer política, de negociar, cuando estamos hablando, a lo mejor, según ustedes, un proyecto vital para el futuro de la ciudad. Con nosotros no cuentan. Es verdad que tienen al bloque. Tienen al bloque nacionalista, que yo, me digo, no sé si quitará eso de gobierno de izquierda y progresista, porque esto desde luego no es el urbanismo que siempre decían. Pero bueno, ya le pasó. Se remitían ustedes a la historia y yo recuerdo cuando entré aquí de concejal todo lo que oía el bloque nacionalista galego hablar del papagayo. ¿Se acuerdan? El papagayo, no sé qué, en contra. Hablaban ustedes de los 1.000 millones de pesetas en sus valías que iba a haber ahí y tal. Y llegaron al gobierno, porque entraron en el gobierno, y al día siguiente ustedes aquí levantaron la mano aprobando el papagayo. Hoy es un poco más de lo mismo. Hoy es un poco más de lo mismo. Ustedes, por alguna razón que desconozco, que ya le digo, yo a ustedes ya no lo reconozco, van a votar a favor que un fondo de inversión extranjera planifique el urbanismo y que se construya allí la mejor urbanización de esta ciudad. Luego harán unos pisitos al lado del crematorio, al lado del tanatorio, serán de protección social, pero claro, hay que disfrazarlo, porque al santo hay que vestirlo, al santo hay que vestirlo, y ustedes lo están vistiendo muy bien. Pero a mí no me van a engañar. Y ya le digo, yo sobre todo no estoy en contra que se actúe en las Subias, pero las formas no me gustan nada. Las formas, ya le digo, no me gustan nada, ni a mí ni a los vecinos, que son los menos informados de todos y son los más engañados de todos en este proyecto. Ustedes los han engañado y el futuro yo sé que me va a dar la razón, porque eso me lo han contado, todo lo que se va a hacer ahí. Ahí desde luego no se va a crear riqueza,
pero se va a hacer mucha gente rica. Ya se lo digo, ya se lo digo. Y desde luego eso todo se hace sin pensar en el barrio, porque el barrio no solo son las casas, un barrio marinero no son solo las casas. Un barrio marinero también son sus gentes, que llevaban viviendo allí muchos años y que han sido expulsados a golpe de talonario, con prácticas que algunos denuncian como coactivas. Eso es lo que ustedes están permitiendo. Esto es lo que está permitiendo un gobierno progresista, un gobierno de izquierdas. Mi pregunta es, y les hago reflexionar, si el Partido Popular gobernara, hiciera esto, ¿qué dirían ustedes? Piénsenselo. Gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Señor Laje, o seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Lorenzo, intentei entender a coherencia do que decía. Non lle gustan as formas, pero gusta o proxecto. Está a favor ou está en contra? Non sabe, non contesta. A información foi, creo que explícita, abundante, foi tanta que foi modificada a parte inicial. Quero dizer, a señora Beira fixo unha serie de reflexións que, desde logo, creo que forman parte, como decía ao comenzo da intervención, de crítica, proposta, alternativa e situación de síntesis. Cal foi a súa alternativa? A súa maior crítica é dicir que é un fondo suizo o que promove esta actuación. Se fora un fondo de Soria, sería millor, señor Lorenzo? Digo, porque postos a facer preguntas, ou sería millor se foran 4 persoas que o van a visitar a vostede para propoñerlle ser esas persoas as que fagan ese proceso? Ou os que están promovendo isto non se reuniron con vostede, señor Lorenzo? Pode contestalo no pleno. Son os mismos que se entenden coa administración autonómica? E nese caso non é un fondo suizo? Cambia de nacionalidade, como a bandeira dos buques de conveniencia? É unha pregunta. Estaría ben sabelo. Podemos entrar na chicha ou podemos facer filibusterismo. O proxecto permite rexenerar un espacio, mellorar ese espacio, protexer un núcleo singular como o das Xubias, sí ou non? A lo menos recoñeceu que ata que a alcaldesa Inés Rei pensou nas Xubias e xunto con David Chipperfield pensaron nun proxecto para recuperar esa zona, ninguén pensara nas Xubias. Non lle escoitei falar dos veciños e das veciñas en ningún momento, señor Lorenzo. Hasta ese momento non debían de existir. Podía camiñar eu polo terreno da demagoxia e dicirlle cousas que non me apetece dicirlle. O que creo que non se debe é de faltar a verdade. Este concello non lle vendeu nada a ningún fondo suizo, nin americano, nin chipriota. E o único, permítame que yo diga con esta expresión, que é desde o afecto, o único que non lle vou a consentir é que diga ou que insinúe si compraron ou non compraron porque tuveron apaños. É dicir, este concello ten unha trazabilidade absoluta do coñecemento deste proxecto nun momento determinado. Co cal, ollo como verse nese terreno peligroso donde, desde logo, o que pase mínimamente a raya, desde logo ten un problema. Vostede pode discrepar do proxecto. A vostede pode parecer mellor que os 4 fulanos que vayan a falar con vostede sean millores que o fondo de Soria ou que o fondo de Nova York.
E é respetable. Por certo, aquí só chegou este proxecto. Se vostede coñecía outro, non nos lo dou a coñecer. De momento, a liberdade de vender e de comprar é dos propietarios. Supoño que non... No, é que ten que ter moito cuidado con isto, señor Lorenzo, porque nos podemos discrepar ou non dunha proposta que se nos faga. Agora, o que non se pode é intentar enlamar. É perverso. E eu pídolle que non o faga porque é un terreno que, desde logo, non me gustaría ter que entrar. Entre outras cousas porque información temos. E eu pregúntolle, este fondo suízo é o mismo que se entende coa administración autonómica? Este fondo suízo falou con vostede ou non falou? Ten vostede información de primeira man ou non a ten? Dou a coñecer vostede as reunións que tivo ou non? As que tivemos nós aquí son públicas. Sí, claro. É que para vir aquí a facer insinuacións hai que saber que a un podenlle contestar. Voume quedar aquí na primeira. Na segunda podo ir máis alá. Recomendo que o debate discurra polo terreno donde se fai a política, de discrepar ou de acordar. Pero creo que se falamos do interese xeral, deberíamos de falar de si nos gusta ou non nos gusta, si hai algo que modificar. Eu tamén coincido con vostede, señor Lorenzo, en que por iso puxen o condicionante. Non sei se finalmente se materializa esa cesión ou se hai algunha fórmula para facer que esa cesión dese pazo e deses xardíns acaben no ámbito público. Para iso ten que haber vontade dos seus propietarios. Por certo, a mesma vontade que do resto dos que venderan as súas propiedades. Nin máis nin menos. E tamén teño con vostede coincidencias nun escepticismo xeral, pero de reflexión global, de que non sempre todo sale ao 100% como se quere. Porque ese é moverse no realismo. Claro que traballamos para que saia o mellor posible. E, por certo, se vostedes ven algo que sea millorable, dígano. Se todo o argumento é que non lle gustan as formas, que é respetable, non aclara se o fondo. Se todo o argumento é que o fondo é suízo, non sei, vostedes, en fin, é que, claro, é que expoñen solo para empujar para dentro. Fondo suízo. Por Dios, señor Lorenzo. E iso si lle vou a pedir unha cousa. Se vostedes queren facer un debate de política xeral sobre outros asuntos, eu non teño ningún problema. Creo que cando vostede dice esa señora Pardo de Vera que se puso ao teléfono de un portero de un prostíbulo, debe de saber que a mesma señora Pardo de Vera que se puso ao teléfono co seu compañeiro do goberno galego e co seu compañeiro da autoridade portuaria para que hoxe haxa tren a Punta Langosteira. Porque, mire, señor Lorenzo, a señora Pardo de Vera está nun proceso. Ten dereito, como vostede dixo, á presunción de inocencia. Pero non vai a topar en min que mire para outro lado, que me poña de perfil. Mentres non se demostra o contrario, hai tren a Punta Langosteira. Non sei se se acorda que viñan a presumir que non era cousa da alcaldesa. Non se acorda? Eran cousa súa. Fundamentalmente de Isabel Pardo de Vera. Eu non lle suelo virar a cara aos temas e moito menos cando a xente lle veñen mal dadas. Paréceme que demostra o tipo de persona que pode ser cando fai alusións como a que vostede fixo. O teléfono púxose de moita xente e aínda quedan moitas cousas por explicar. Espero que non haxa que explicalas neste pleno. Porque hai compañeiros seus que por hora están calados. E xa saben por que están calados. Así que un pouquiño máis de nobleza. Que non van a ganar nada aquí por intentar botar tinta de calamar. Si hai erros, si hai algunhas cuestións que están mal, só determinarán os tribunales.
Pero a cada quen o seu, a cada quen o seu. Seamos mínimamente nobles. Porque quen gobernaba en Galicia e quen presidía a autoridade portuaria decían o mismo que decía a nosa alcaldesa. Por certo, creo que actuaban de boa fe e recoñecían públicamente algo que hoxe sigo recoñecendo. Ou é que agora temos tan pouca memoria e que somos tan hipócritas de non recoñecer o traballo que fan persoas como fixo Isabel Pardo de Vera? Sí, señor Lorenzo, sí. Claro que sí. Claro que sí. O que pasa é que non se acostumbra en política a dar a cara cando se ve que a xente cae. Ese é o problema. E despois láianse. Tire da hemeroteca, señor Lorenzo. Tire da súa propia hemeroteca. A un compañeiro seu, inxustamente, o levaron por diante, porque se deixou. Se fora no meu caso, xa lle digo que non me deixaba. Para que o teñan claro. Para que o teñan claro. Pero vostede reivindicou a inocencia. Eu non entro nin na inocencia nin na culpabilidade. Entro na nobleza. Na nobleza. Polo tanto, se quere, falamos de política. Falamos dos proxectos. Falamos se está de acordo co proxecto das xubias. Hombre, dice que van a ter boas vistas. Home, só faltaría ahora que a alcaldesa lle fora a quitar as vistas ás xubias. É que, señor Lorenzo, vostede botalle valor, Claro que unha actuación de regeneración urbana que leva consigo vivenda protexida está na senda litoral. Claro que está na senda litoral. Ou vamos a cambiar as xubias de onde están? Señora alcaldesa, vamos a cambiar as xubias de onde están? Non. Vostede propoñía algunha outra fórmula para os desarrollos que ali se foran a facer? Non o dixo. Non o dixo. Vostede cree que se pode mellorar o proxecto de algunha forma? Vostede, os datos que ten e que lle fixeron chegar, está en desacordo con eles? Pense ben o que di na segunda resposta, que despois aclaro. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Última quenda, señora Beira, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, voulle responder ao Partido Popular, dado que nos aludiu en numerosas ocasións na súa intervención, señor Lorenzo, e dado que parece que están vostedes neste salón de plenos moi nerviosos pola presenza do Bloque Nacionalista Galego e polo noso labor de oposición. Se ve que están nerviosos e, polo tanto, teñen que vir o ataque. Ningún problema temos nos con dar explicacións. Volvolle explicar porque se ve que non fun suficientemente pedagóxica. No convenio que a señora Rei presentou en solitario nas xubias, Ginco marcaba a política urbanística destes seus soares. No convenio que hoxe se debate e se vota en pleno é o Goberno municipal quen ten a obriga de tramitar a modificación puntual do PEXOM de 2020 e incluir os soares de Ginco dentro desa modificación puntual. Cámbialle bastante o conto, señor Lorenzo, ou non leu o convenio ou simplemente ven aquí a soltar de todo menos ningunha verdade. Non soltou unha verdade nin sequera, nin sen querer na súa intervención, nin sen querer lle sae unha verdade. Miren, eu non escoitei cal é a súa alternativa para as xubias, señor Lorenzo. Porque, mire, vostede estaba neste salón de plenos en 2014, cando o Bloque Nacionalista Galego trouxo unha moción para debater sobre o estado das xubias. Sabe que votou o Partido Popular e que votou vostede naquel momento? Votou en contra de debater aquela moción. De debatela, non fose ser. Ese é o interese que ten e tivo sempre o Partido Popular nas xubias. Sabe que fixo o Partido Popular nas alegacións ao orzamento de 2015 que presentou o Bloque Nacionalista Galego e que incluían unha batería de propostas para mellorar a situación das xubias? Votou en contra. Mentres destinaban 12,3 millóns de euros, por certo, pagados con débeda, o sea, pagados con cartos a un crédito, as obras da Mariña. Non sei de que me fala das xubias, señor Lorenzo.
Dígame, oiga, preferíamos o que estaba recollido no 2013, que non atendía nin as causas nin consecuencias do cambio climático, que era unha auténtica barrabasada para construir no bordo litoral. Se defenden iso, deféndano, dígano. Defendemos isto. E é totalmente contrario á modificación puntual de 2020. Xa está, todo claro, todo claro. Pero a vostedes as xuvias non lles importa absolutamente nada. Se se acordaron das xuvias hai uns anos para poñerlle unha pasarela ali, non para anunciar unha área de rehabilitación integral, non para anunciar dotacións. Que va? Acordáronse para a pasarela e para poñer por riba dos elementos protegidos do Pazo de Gullat os accesos ao hospital. Eses son os dous momentos nos que o Partido Popular se acorda das xuvias nos últimos anos. Eu quero saber cal é a proposta do Partido Popular, porque non a escoitamos neste pleno. E miren, voulles dicir unha cousa. Está moi ben que veñan aquí a poñerse estupendos contra o Bloque Nacionalista Galego. Está moi ben, nos encantados, pero non finxan ser oposición. Non finxan ser oposición no ámbito urbanístico, cando o das xuvias é un petisco. O que está en xogo hoxe en día na cidade da Coruña e a grandísima transformación urbanística que vai haber no Concello da Coruña nos vindeiros anos é a transformación urbanística do Porto. E na transformación urbanística do Porto, Partido Popular e Partido Socialista van da man. Van da man, señor Lorenzo. Encantados da vida. E nesa modificación, nese ámbito portuario, hai miles e miles de metros cadrados de solo público que están aínda en risco de venderse para aliviar a débeda da autoridade portuaria pola construción do porto exterior. Unha decisión de Estado do Partido Popular. Non finxan ser oposición, cando en materia urbanística están de acordo, sobre todo no ámbito portuario, que é o maior reto e a maior transformación urbanística que vai ter esta cidade. Por favor, non insulten a intelixencia da cidadanía. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno do señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué razón tiene usted, señora Beira? ¿Cómo cambió conto? La verdad que escuchándole no dio usted ningún tipo de justificación. Y yo lo que le digo, que ustedes que presumen de ser un partido progresista y de izquierdas, pues están permitiendo que un fondo de inversión extranjera se encargue de la urbanización de Asúbias con todo lo que está pasando allí. Me pregunta usted cuál es mi alternativa. La alternativa es la que usted propuso, que no se está cumpliendo. Primero, que se hiciera la modificación puntual y después que se hiciera el convenio. Esa es la alternativa. ¿Sabe también cuál es la alternativa? Que usted decía, no han hecho ustedes nada. Hemos aprobado muchas mociones para que se hicieran inversiones en las Subias, que este gobierno municipal no ha atendido. Lo tienen ya muy claro. Y yo les apoyé a ustedes a su moción y ustedes son los que han cambiado o conto, no yo. Mire, señor Laje, me dio la sensación de que excusatio non petita, accusatio manifiesta. No sé qué entendió usted lo que yo dije. Yo se lo voy a explicar. A lo mejor todo esto es por la opacidad que te has tenido este tema, que hace pensar mal a la gente. De repente, ustedes aparecen un 30 de julio, hace un año, en plan, bienvenido Mr. Valls por las Subias, contando que tienen un convenio y que van a expropiar un pazo. Nadie se había enterado de esa historia, ni la oposición, ni los que ahora son sus socios, que dicen que ustedes y yo vamos de la mano, pues ustedes deben ir abrazados, ¿eh? Depende de lo que va en este pleno. Ni la oposición. Un año después, caray, qué casualidad, otra vez el 30 de julio, víspera del mes de agosto, que todos nos vamos de vacaciones y todos queremos, pues ni pensar, porque queremos hasta descansar de los políticos, lo traen ustedes a aprobación este pleno. A mí no me van a engañar. Yo de verdad que no estoy engañado. Ahora, lo que sí le digo, que cuando no se cuenta con la oposición, cuando esto aparece sorpresivamente, hace sospechar. Y a mí me hace sospechar que un fondo de inversión extranjera monte una sociedad y al día siguiente, 3 días después, vaya a notaría y compre la mitad de Asúbias. Eso es señal que ese fondo de inversión extranjera sabía
que iba a pasar algo. Y para hacer eso, mire, ya tengo, iba a decir el culo pelado, pero con muchas cosas. Hay actos previos, porque no se compra de un día para otro. Hay muchas negociaciones anteriores. Y en eso, ¿qué quiere usted que diga? Cuando ustedes hablan la colaboración del Concello, a mí me parece el compadreo del Concello en este tema. Perdona que se lo diga así de claro, por lo que estoy viendo. Y yo no estoy en contra de que se intervengan las subias y que se urbanicen las subias. Estoy en contra que se echen a los ciudadanos de allí a golpe de cheque. Estoy en contra de que la vivienda social vaya en una esquina. Estoy en contra de que este barrio desaparezca, porque va a ser un pastiche, acuérdense lo que le digo. Acuérdense lo que le digo. Porque la esencia la hacen los ciudadanos y a esto los están ustedes expulsando. Estoy en contra de las formas que tiene este concello. Y si fuera más claro, informaría. Cuando no se informa es por algo. ¿Por qué no? ¿Por qué ustedes en el año 2022 trajeron aquella aprobación parcial que paralizaron, la llevaron a la Junta de Gobierno y nunca más se supo, no llegó al Pleno? Y a partir de ahí se desata toda esta historia de este Fondo de Inversión Extranjera. ¿Por qué? Den una razón. Entonces, esto a mí y a los vecinos que viven allí les hace sospechar. ¿Qué quiere que les diga? El urbanismo siempre es sospechoso, pero ya cuando acudimos a fondos extranjeros, cuando hay allí empresarios de A Coruña, promotores, que llevan más de 10 años peleando con este concello para poder desarrollar sus terrenos y no han podido, y de pronto viene un fondo extranjero de inversión. ¿Qué es un fondo de inversión? No es una ONG, viene a hacer negocio, que es normal que haga negocio un fondo de inversión. Lo que no es normal es que estudiante colabore para que ese fondo de inversión haga negocio. Eso es lo que no es normal. ¿Me entiende? Entonces, esto a mí, yo no digo nada, pienso en alto. Usted saca las conclusiones, pero usted ya daba excusas cuando nadie le ha acusado de nada. Yo he dicho lo que he dicho está ahí. Y está en los papeles. Y no digo mentira ninguna. Porque podemos acudir a la hemeroteca. Hoy hablaban de la hemeroteca aquí mucho. Pues yo le voy a dar dos datos que usted ha mentido sobre la hemeroteca. Cuando fue la huelga de basuras, yo fui el primero en apoyar a la alcaldesa. Y está ahí la hemeroteca. Si quiere se la paso. Pero dije, haga algo. Le apoyo, pero por favor, haga algo. Nunca me puse en contra de la alcaldesa en el distrito municipal en la huelga de basuras. Eso usted está mintiendo y la hemeroteca está ahí. Y respecto al señor Rueda, lo que se ha dicho de la Facultad de Medicina, mire, yo soy un hombre de palabra. Yo no cambio el criterio, ni cambio lo que digo. Por eso no tengo que repetirlo. Y ahí también está la hemeroteca sobre lo que yo he dicho. Ahí la tiene. Pero bueno, este no es el tema. El tema es que ustedes hoy han cogido la ciudad, van a hacer la aprobación inicial, no sabemos qué pasará con el Pazo de Goya, si lo van ustedes a comprar, si luego si lo compran le darán ustedes derechos urbanísticos en otra parcela, se hacen dueños de todo. Bueno, esto es lo que estamos viendo y ya le digo, a mí estas formas no me gustan, quizás por su falta de claridad. Y porque hay algo aquí en ese oscurantismo que nos levanta sospechas, no a mí, sino a los vecinos que nos mandan los emails y que nos cuentan lo que está pasando. Ya le digo, no van a contar con mi apoyo en estas formas, van a contar con mi apoyo en que se reformen las subias, que haya un plan urbanístico sobre las subias, pero que dirigido desde el ayuntamiento y no cediendo las competencias a un fondo de inversión extranjero. Por mucho que lo disfracen, porque lo están haciendo bien a nivel disfrazar el proyecto. Un gran arquitecto internacional, grandes palabras, es un regalo muy bien envuelto, pero lo que va dentro es veneno para la ciudad y veneno para los ciudadanos que viven allí. Ya le digo, una vez más, estamos viendo el peor urbanismo que se puede, la peor política urbanística que se puede hacer desde este concello. Muchas gracias por su atención. Muchas gracias. Puedes ir. Señor Laje, tenga palabra.
Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nesto o millor sempre aplicar o Canal Plus el día despois. Escoítese vostede, señor Lorenzo. Aquí non houve ningunha excusatio non petita. O que fixo vostede foi unha acusatio manifesta. A fixo con algún temor. Sí, dixo que houbera apaños. Escoita a súa intervención. Escoita. Por eso, nesta segunda intervención, como ten pasado noutras ocasións, vostede sabía que estaba al borde del acantilado. Sí, señor, en términos políticos, neste asunto. Ben sabe que eu son pacifista e, ademais, nunca me peleé con ninguén. Señor Lorenzo, vostede deixou sin contestar as preguntas que todo o mundo escoitou que eu fixen, como ben sabe. Vostede tivo toda a información. Vostede contaba que o Bloque Nacionalista Galego bloqueara este proxecto para aparecer vostede rescatando. Por eso dice que non le gustan las formas. Foi incapaz de decir en que non estaba de acordo do que se vai a facer. Non foi capaz de enunciar unha sola cláusula na que non estivera de acordo. Fixenlle unha pregunta, fixenlle varias, que as vou a repetir, porque vostede escoitounas. E dixenlle, mire ben o que contesta. Entón entendeu-no. E alégrame que o entendera. Señor Lorenzo, vostede tivo coñecemento directo deste proxecto? Acalada por resposta. É o mismo fondo que mantén relación coa Administración Autonómica? É suízo coa Administración Autonómica ou é solo co Concello da Coruña? Preguntas que quedan no aire. No aire non quedan, que as respostas coñecémolas todos. O primeiro vostede. Por iso que a vostede non lle preocupa nada aos veciños. Vostede cantou. A verdade é que é unha forma de falar, E por que cantou? Porque dixo dixo algo que me parece grave e que eu teño que decir que creo que non é así. Creo que non se pode decir que o urbanismo sexa sospeitoso. Creo que, en palabras dunha persoa que aspire a presidir unha corporación municipal, unha alcaldía, creo que é algo grave. Non sei se alguén reparou na gravidade desa afirmación, pero algo de unha gravidade que, desde logo, unha cousa é que falar non teña cancelas. Outra cousa é que na política últimamente se digan auténticas barbaridades. Vostede é unha persona bastante ponderada, diría eu, máis alá de que discutamos e cada un faga o seu papel. Creo que, desde logo, se o pensa ben, creo que mexou fora do texto. O vexo que vai tomando nota das expresións, este é mexar fora do texto. E onde estaba o problema? Que mientras unos promotores, dixo vostede, llevan 10 años esperando e non han podido, empezou e acabou todo aí, señor Lorenzo. Vostede saberá a que interés se refire, a que promotores defende e quen son esos 4 que se foron a reunir con vostede para dicirlle que a eles non e a un fondo suizo sí. Que ese é donde empeza a súa intervención e donde remata. O que pasa é que os que van a falar con vostede tamén falan con máis xente. En que está en desacordo co proxecto das xubias? Non houve resposta. Ten vostede coñecemento directo co fondo suizo? Ese fondo suizo tan malo? Reuneuse vostede con ese fondo suizo? Houve resposta? Non houve resposta. É o mismo fondo suizo co que os seus compañeiros da Xunta
Están en conversacións e teñen proxectos? Creo que, en fin, mire, vostede non apoiou a este goberno cando tuvemos que asumir o maior problema que tivo a cidade nos últimos anos. Señor Lorenzo, vostede e algún compañeiro máis que se senta neste salón de plenos acudiron, alentaron primeiro unha concentración aquí en María Pita contra a alcaldesa, mentras a alcaldesa lle facía frente a unha mafia. Vostedes alentaron unha concentración aquí contra a alcaldesa. Por certo, non é que a alentaran, alentárona e apareceron pola manifestación, pero cachis, non había quórum e desapareceron sigilosamente para non quedar retratados. Quedaron. No momento de maior dificultade, houve un grupo. Eu volvo a repetir, igual que lle dixen antes, houve un grupo, que foi o grupo do BNG, que chamou a alcaldesa e se puso a disposición da alcaldesa e entendeu que non era un momento da crítica política, sino que era un momento de facerlle fronte a unha mafia que levaba chantajeando a cidade alo menos nos últimos 15 anos. E onde estiveron vostedes? En el cuanto peor mejor, en a ver si había unha concentración contra a alcaldesa. La hemeroteca. É que está na hemeroteca, señor Lorenzo. Está na hemeroteca. Non se acorda? Si quere, dígolle, os promotores desa concentración, porque eu creo que é vos sabelo. Os promotores eran os que convocaron esa concentración. Presidente da Asociación de Vecinos del Viña, Leandro García, sonalle de algo? Quere que siga contándolle onde estiveron vostedes? Si ao carón da alcaldesa e dos servicios municipales e da xente que o estaba pasando mal, ou estaban manifestándose para facerlle crítica á alcaldesa? Por favor, teñen que estar avergonzados, porque desos momentos nos que hai que estar con quen goberna, sesa quen sesa, porque por encima do regate político de meterlle o dediño no ollo ao de enfrente estaba o interese da cidade. Cando había xente que estaba vendo desde as súas ventanas como se ralentizaba a recollida do lixo, como se queimaban contenedores, como se queimaban camións. E que facían vostedes? En el cuanto peor mejor. Por lo tanto, señor Lorenzo, respeto todo e dígolle, creo que cas xubias deberíamos de sentarnos porque vostede non está tan lonxe do proxecto. Vostede está facendo aquí un papel. E dice que non le gustan as formas, pero foi incapaz de decir en que non estaba de acordo. Porque vostede aspiraba a ser o Capitán América que rescatara el proxecto. Pero non fixo falta, porque o BNG e o Partido Socialista nos entendemos e este proxecto pode ir adiante. E vostede tamén podía estar na solución, pero preferiu estar defendendo intereses, non se sabe moi ben de que. Sí. Así que, señor Lorenzo, xoguemos na política. Vexa a súa intervención, vexa o que dixo. Eu contesteille desta maneira para que entenda que non vale todo. O 95% das veces me calo. O 95%. Pero non se pode deixar traslucir eso. E sí que lle pediría que valore si estuvo afortunado. Eu creo que o urbanismo nin ningún servicio público é sospeitoso de nada. E vostede seguro que se dá conta que se equivocou. Así que, señor Lorenzo, discurramos polo camiño da política constructiva, confrontemos proxectos, acordemos se é necesario, pero fagamos que as cousas sean razonables, sea o 31 de xullo ou sea o 30 de xullo do ano pasado. Agora resulta que a crítica vai a ser que a alcaldesa foi ás xubias con David Chipperfield. Hombre,
Non o sei, uns días din que a alcaldesa non lidera, outros días din que envolvemos ben as cousas. Teñen que aclararse. Eu creo que nin somos tan malos nin somos tan bons. Intentamos traballar e facer o mellor posible, señor Lorenzo. E é 31 de xullo e, desde logo, creo que un ano despois estamos en mellor situación. E a mí non me doen prendas. Vou non dicir así, melloraron o proxecto. Cal é o problema en recoñecelo? E se vostede fixera propostas, tamén podía mellorar o proxecto. Non cree que sería mellor, en vez de deslizar insinuacións, facer contribucións? A ver se na nova temporada somos capaces de abrir un espacio de oportunidade constructivo en vez de estar intentando enlamar. Creo que ganará a cidade e creo que sería positivo. Eu, de verdade, que yo digo sinceramente, creo que é unha oportunidade. Deixen esa forma de operar e intenten que, aínda que teñamos moitas discrepancias, ser positivos. Será mellor para todos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Pode pasar, señora Neira. Igual é máis fácil eso que controlar os tempos. Ben, procedemos á votación deste asunto número 3. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Mire, non debería entrar nesto porque creo que darlle a vostede unha importancia que non ten, pero que son xa moitos plenos e moitos momentos calando por non, pois por eso, por non darlle importancia. Non recibín, señor Lorenzo, ningunha chamada súa durante a folga de basuras, ningún WhatsApp, ningunha mensaxe. E non falo do plano político, que vostede se dedicaba a decir la tiene atada de pies y manos la jetuñas. Inés Rey debe ocuparse de la huelga de la basura. ¿Tal? Luego sacaban tweets con estos señores que estaban aquí manifestándose. Una de las fotos que publica usted es un señor con un cartel que dice Inés Rey, dimisión, inútil, incapaz, atenta contra la sanidad, proliferación de moscas, de ratas, ahuyenta el turismo. Esto es a lo que se dedicó usted en la huelga de basura, a aprovechar un momento, estoy hablando, a aprovechar un momento como el que estábamos viviendo para tratar de sacar rédito político. Y a mí me parece bien, pero mire, a mí no me duele que usted haga estos tweets, que si al final lo leen ustedes y se retuitean entre ustedes, o que vaya usted a dar una rueda de prensa y diga, a mí eso no me importa. Pero en un periódico y en varios titulares a mí me amenazaron. Amenazaron a mi familia y amenazaron a mi marido. Y yo ahí no era la alcaldesa. No necesitaba que usted me llamara para apoyarme como alcaldesa, pero a lo mejor sí como Inés. A una persona a la que están señalando en su domicilio, poniendo la foto de su casa y diciendo literalmente que le va a llegar la mierda al tercero, que es donde vivo, en un tercero, sí. O cuando señalaban en aquellas asambleas nocturnas a mi marido, diciendo dónde trabajaba y dónde vivía, y de qué pueblo era, y que se iba a enterar. Y mientras hacían eso, y yo salía de mi casa mirando a todos lados, usted me instaba a negociar con trabajadores y empresa. ¿Qué trabajadores? ¿Los que me amenazaban? ¿Los que quemaban coches? ¿Los que quemaban contenedores para que ardieran los coches de otros trabajadores que sí los necesitaban? Y dice usted que me apoyó. Por favor, yo aguanto, Yo aguanto y me callo y intento no entrarles en ese delirio en el que han entrado ustedes en la política local. Pero es que hay cosas, de verdad, que es que no me las puedo callar. Es que no me las puedo callar. Se me parece un nivel de hipocresía brutal. Ni un mensaje, ni una llamada, nada. Y los titulares así. A la alcaldesa le va a llegar la mierda al tercero. Esa fue mi vida muchos meses. Y más cosas que no voy a contar. Pero en fin. Una tiene aguante, pero de verdad que hay días, en fin,
Asunto número 4, señor secretario. Aprobación do convenio urbanístico, por favor. Alcaldesa. No. Bueno, Señor secretario. O sea, no tengo derecho de defensa, ¿no? No, Vale. no es un Muchas ataque. gracias. No es un ataque. Y no tiene... Pues buenos días. Asunto número 4, señor secretario. Aprobación do convenio urbanístico de planeamento para a execución da sentenza número 620/2015 do 15 de outubro ditada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia relativa ao POL M22 Parque do Agra do Plan Xeral de Ordenación Municipal que require tamén maioría absoluta legal. Moi ben, moitas grazas. Comeza o debate deste asunto. Voceiro do Goberno, señor Laje, despois unha quenda de 2 minutos por grupo. Bo día. Traemos aquí... Perdón, 4 minutos por grupo. Traemos hoxe aquí a este pleno a ratificación dun convenio urbanístico que, ademais de dar cumprimento a unha sentencia firme do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, constitúe unha oportunidade real para mellorar o barrio do Agra do Orzán. Un dos máis densamente poboados da cidade con maiores necesidades de dotacións públicas. Este convenio non é só unha obriga legal, é unha actuación estratégica que nos permite gañar un espacio público, crear novas zonas verdes e avanzar cara a unha ordenación máis sostible e xusta da cidade. Un traballo que, ademais, se ven facendo xa desde fai moito tempo e desde logo, que implica tamén traballos feitos no mandato anterior que quero recoñecer e poñer en valor. De feito, falamos dun barrio que foi deseñado no seu día sen espazos libres, nin zonas verdes, e esta é unha das oportunidades que temos mediante a xestión do solo de acadar zonas verdes e espacios públicos de calidade. E tamén a temos obrigados por unha sentenza firme do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E témola despois de que non se desbloqueara este asunto desde fai moitos anos. Moitos anos que nesta cidade se fala do Parque da Agra, moitos anos de demandas veciñais e moitos anos, diría eu, de promesas incumpridas. Primeiro, referireime ao cumprimento judicial, que eu creo que debe de ter un retorno positivo para a cidade. En primeiro lugar, compre lembrar que este convenio responde á execución da sentencia 620/2015 que recoñece como chan urbano consolidado unha parte dunha parcela situada no ámbito do POL M22 xunto ao Parque do Agra. O Concello cumpre así coa súa obriga legal, pero aproveito a ocasión tamén para destacar que se pon sobre a mesa unha ocasión para recuperar un espacio que foi demandado para uso veciñal. O máis importante, ou seguramente das cousas máis importantes, xunto con evitar custos xudiciais e posibles indemnizacións. A promotora ten que renunciar expresamente a calquera reclamación patrimonial, unha vez aprobada a modificación puntual, o que debe de garantir tranquilidade xurídica e responsabilidade orzamentaria. Por outra banda, deberíamos de falar do que significa este paso, que supón máis zonas verdes e espazos libres para o barrio. Un dos maiores logros deste convenio é a cesión gratuita de máis de 3.000 metros cadrados de solo cualificado como zona verde e espazo libre de uso público, que serán urbanizados a cargo da promotora. Estes espazos verdes non son un luxo, son unha necesidade. Na Agra do Orzán son unha necesidade urxente. Nun barrio cunha alta densidade de vivendas e poucos espazos abertos, debemos de traballar para que isto signifique unha millora na calidade do aire, máis espacios para o lecer, o descanso, a convivencia veciñal, en definitiva, máis saúde e máis benestar para os veciños e veciñas. Dotar de verde e dotar de calidade de vida. Tamén debemos de falar de accesibilidade e da posibilidade dun aparcadoiro público. O convenio tamén recolle a apertura dun novo acceso peonil e visual ao parque dende a rúa Gregorio Hernández, unha bella demanda do barrio que permitirá conectar o parque co tecido urbano facendo máis accesible, máis visible e máis útil para a veciñanza. Ademais, o texto deixa aberta a posibilidade de construir un aparcadoiro soterrado público, algo fundamental nun barrio que sofre unha notable falta de prazas de estacionamento. O convenio prevé que de levarse a cabo esta actuación, a urbanización da superficie sexa coordinada coas obras de aparcadoiro, sen custo adicional para a administración local, ou cando menos, eso é o que se debería de facer. E tamén debemos de falar da colaboración público-privada ao servizo do interese xeral. Compre destacar tamén que a empresa promotora
prestará asistencia técnica ao Concello para axilizar a tramitación do planeamento e da modificación puntual. Isto permítenos avanzar sen sobrecargar os servizos municipais e garantir unha tramitación rigorosa, eficiente e ben documentada. Querría destacar, para finalizar, que este convenio é legalmente necesario, urbanísticamente beneficioso, socialmente xusto e económicamente responsable. Supón máis verde, máis espazo público, máis conectividade, unha posible solución vía aparcadoiro a algúns dos problemas que hai neste ámbito. E todo isto facendo sen custe para o Concello, coa vantaxe engadida de pechar un litixio longo. Compre lembrar que este mesmo mes vimos de licitar o derrubo dos muros do Parque do Observatorio, parque que vai a medrar con esta actuación. Primeira fase, que é a de derribo dos muros, que debe verse complementada no 2026 coa segunda fase, que dote dun verdadeiro parque con elementos móviles que permita tamén o desfrute e a convivencia interxeneracional para os veciños do barrio. Creo que por responsabilidade, por xustiza e polo ben do barrio da Grada do Orzán debemos de solicitar o apoio deste pleno á ratificación deste convenio. Seguramente, debería de haberse resolto isto fai moito tempo. Mirar para atrás só vale para intuir que pudo pasar, documentarse, coñecer diversas polémicas e, desde logo, tamén as demandas e as reivindicacións dos veciños. Pero creo que temos unha tarefa, que é construir en positivo e mirar cara adiante. Creo que debe de ser un paso, pero non o único, porque desde logo estamos diante dun espazo que necesita non só desta actuación, desta e de todas as que sexan posibles para, desde logo, ter máis espazos de convivencia, máis zonas verdes e favorecer que unha zona altamente poblada con unha gran densidade teña respiraderos e teña un mellor espacio público. É un primeiro paso, agradecer a aqueles que o fan posible e, desde logo, esperar que podamos camiñar na boa dirección, porque os veciños levan moito tempo esperando e a cidade tamén. Moitas grazas, señor Laje. Quenda de 4 minutos pode sair. Señora Beira, ten a palabra. Grazas, señora Rei. No punto que nos toca debater, compre lembrar que se trata do cumprimento dunha sentenza xudicial e que o Goberno local trae hoxe a pleno este convenio porque desde o BNG lle exiximos avances firmes naquela promesa electoral de derrubar os muros do xardín do Observatorio e a súa cesión ao Concello. Non sei se lembra, foi no contexto das eleccións municipais do 2023 e a pouco estivo o vento de levarse esta promesa. Se non fose pola firmeza e pola reivindicación do Bloque Nacionalista Galego de que se sumasen estes metros cadrados ao futuro Parque da Agra, estou segura de que hoxe non sería unha realidade a concesión e non sería unha realidade a licitación do derrubo, porque foron condicións efectivamente que puxemos para poder apoiar este convenio en sede plenaria. Asinada, pois, a concesión de Manial e licitado o derrubo, apoiaremos este convenio. Hoxe, con este convenio, e pouco a pouco, grazas ao BNG, grazas ao que podemos facer estando na oposición e grazas á veciñanza, nomeadamente a súa asociación de veciños, vanse sumando metros cadrados a un futuro Parque da Agra, a unha gran zona verde, para un barrio como é o da Agra do Orzán, que hoxe en día non é que teña algún metro cadrado de zona verde, é que non ten ningún metro cadrado de zona verde e as poucas zonas libres que ten, desde logo están gañadas co sacrificio e coas reivindicacións da súa veciñanza, non grazas, desde logo, a ningún tipo de planificación urbanística medianamente sustentável. Con todo, aquí non remata nada, aquí comeza todo, porque queda por tramitar unha modificación puntual para este ámbito na que, obviamente, desde o BNG teremos moito que dicir. Nada máis pola nosa banda. Moitas grazas. Sería o turno do Partido Popular, pero tal e como constará na acta, acaban de abandonar o salón de plenos, polo tanto, tocalle ao Goberno pechar o debate.
Bueno, creo que, tal como dixo a señora Beira, en torno a isto, igual que a outros asuntos, se produce un diálogo e non é menos certo que nos marcamos como obxectivo avanzar no parque no seu conxunto, no proxecto de carácter global, pero tamén dar pasos concretos con respecto á zona do observatorio e, polo tanto, que esta primeira fase de derribo dos muros pudera ser licitada neste mes. Ese foi o compromiso, así se foi. É certo que dialogamos para a tramitación deste asunto, igual que doutros. E, bueno, quero aproveitar tamén para destacar que non resolve, porque, evidentemente, os veciños levan moito tempo esperando por decisións. Creo que se deron pasos importantes, pero non quero deixar de poñer en valor que se falou moitas veces de acadar a concesión de manial do Parque do Observatorio. Eu mismo neste pleno decía yo ao señor Jorquera que incluso atopei na hemeroteca cando el no 2008 no Cortes Xerais, se interesaba por este asunto, e vexo que evidentemente coleou durante moito tempo con moitas preocupacións, con moitas iniciativas. Bueno, eu creo que non se trata de poñelo en cuestión de éxito. A realidade é que ata o de agora non se seguirá a concesión de manial. Só que a concesión non resolvíamos nada. Demos un seguinte paso, que este proxecto creo que estará completo cando se entre nunha segunda fase para mellorar ese espacio. Evidentemente estamos a falar dun barrio que necesita de actuacións que non só é desatascar esta situación, tramitar este convenio urbanístico, resolver tamén un problema derivado desa sentencia. Está tamén o tema do Parque do Observatorio. Hai algunhas outras actuacións das que teremos a oportunidade de falar e creo que todo o que fagamos nesa dirección para crear espacios verdes, creo que é mellorar a calidade de vida dun barrio que leva demandando fai 20 anos actuacións que non chegaron. Creo que estamos por primeira vez dando pasos firmes, camiñando cara a casa feitos tangibles, porque ao final é o que acaba contando. Co cal, creo que é un primeiro paso, creo que é un paso importante. Gustaríame que o convenio tivera saído por acordo de todos os grupos. No seu momento, cando se formulou esta proposta, e creo que ademais sería un bo exemplo, e eu tiña previsto poñerlle ao señor Lorenzo, non está, polo tanto non vou facer alusión algunha, pero se lle trasladou ao propio promotor que sería bo que todos os grupos estuveran e que tuveran diálogo, igual que se lle traslada a outros grupos e a outros actores que teñan a interlocución de xeito directo sin ningún tipo de interferencia. Creo que o normal é que estivéramos todos de acordo nisto e que lle déramos un impulso. Chegamos hasta aquí, agradecer ao BNG, como non pode ser de outro xeito, as aportacións feitas e o diálogo mantido e darlles as gracias porque creo que será bo para a cidade e, sobre todo, será bo para o barrio. Nada máis. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto número 4. Votos a favor. Moitas grazas, pois queda aprobado por unanimidade dos presentes no pleno. Asunto número 5 e último, señor secretario. Aprobación inicial da modificación puntual número 17 do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña no ámbito do sector SURT2, Parque Ofimático de Xuxán, que require tamén maioría absoluta legal. Ben, pois ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Gallego, despois o turno de debate de 3 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoy el informe propuesta para aprobación inicial de la modificación puntual número 17 del Plan General de Ordenación Municipal de A Coruña en el ámbito del sector SURT 2, Parque Ofimático actualmente Xuxán. Este expediente refunde dos intervenciones, fundamentalmente dentro del ámbito de Xuxán, en las que el Ayuntamiento, desde luego, está muy interesado en que salgan adelante y que también entendemos que la ciudadanía está interesada en ellas. En este caso, por un lado, el convenio mixto de planeamiento y ejecución para los efectos de estudiar una nueva ordenación en el margen derecho del sector 10, Parque Ofimático, que trajimos hasta el Pleno Municipal el 5 de octubre de 2023.
y que es lo conocido popularmente como el margen derecho del ofimático y que va a permitir, como saben ya los vecinos con los que además tuvimos una reunión hace pocos días y que están representantes hoy presentes en el Salón de Plenos, va a suponer el mantenimiento de las edificaciones preexistentes en el ámbito del sector 10 parque ofimático en el margen derecho con tipología de vivienda unifamiliar, la reordenación de los equipamientos previstos y la supresión del bloque de viviendas colectivas situadas en la parcela Z47 al no corresponder con la tipología de las edificaciones del entorno. A mayores, se une también el interés remitido por el Instituto Galego de Vivenda e Solo en mayo de 2024 al presentar el borrador de la modificación puntual número 17 del Plan General de Ordenación Municipal de A Coruña en el ámbito de Xuxán, que tiene como finalidad incrementar la vivienda protegida a costa de reducir el terciario en el ámbito concreto de la plaza central del parque ofimático. Por tanto, la modificación puntual, como decimos, a mayores también tiene incluso una tercera finalidad, que es la de adaptar las modificaciones del sistema general viario de la Vedra, originados por el proyecto que por fin está ya en marcha de humanización y ampliación de la avenida Alfonso Molina, adaptar ese ámbito también de Xuxán a esa realidad que ya está, como digo, ya es una realidad que es las obras de Alfonso Molina, ¿no? A nivel de plan general, la incorporación del proyecto constructivo del Ministerio supone la ampliación por las dos márgenes del barrio de la superficie del sistema general viario en detrimento de la superficie del sistema dotacional público previsto en el plan parcial, que deberá obviamente ser ajustado y reubicado dentro del sector. A nivel de plan parcial, la propuesta que traemos de modificación puntual hoy para aprobación inicial realiza las siguientes actuaciones. Altera volumétricamente y los usos también admisibles en las parcelas Z41, Z43, Z44 y Z46 del llamado mini polígono ofimático, el situado en la plaza central de Xuxán, con la finalidad de permitir elevar el parque de vivienda de protección pública disponible en la ciudad de A Coruña, además con el beneficio para el propio ayuntamiento de que afecta a una parcela municipal. Incorpora también las 4 determinaciones complementarias que el Plan General de 2013 incluye en la ficha de condiciones particulares del sector de Xuxán. Mejora, como decíamos, también las conexiones del sector con la avenida de la Vedra al incorporar esa posible salida directa desde la avenida Alfonso Molina hacia el sector de Xuxán Parque Ofimático. Modifica también la ordenación, como decía, de la margen derecha de la AC11 en sentido salida de Coruña al transformarla en un área residencial, retirando parte del aprovechamiento correspondiente de la parcela Z10 y eliminando la parcela Z47 tal como se refleja en el convenio que firmamos por parte del Concello y con los propietarios del margen derecho. Y además se modifican las ordenanzas de edificación del plan parcial para ajustarlas a estas necesidades, así como otras necesidades que hemos ido detectando a lo largo de los años, trasladando esas licencias que se nos van presentando en el ayuntamiento y que detectan errores o pequeños cambios que se pueden subsanar sin ningún problema, como es el que tienen, por ejemplo, las parcelas Z1, Z2 y Z3 de unifamiliares que por culpa de la ordenación prevista en el ámbito aún no se han podido desarrollar. Tienen una serie de problemas con el garaje mancomunado y con algunas deficiencias que subsanamos con esta modificación. Por el grado de desarrollo que tiene el ámbito en este momento, que aún está en proceso de ejecución de la urbanización, el suelo tiene la clasificación de suelo urbanizable en proceso de ejecución y por esto la modificación puntual no introduce cambios que puedan alterar los derechos de los propietarios de suelo afectados por la reparcelación. En este sentido, por eso, por ejemplo, no se hace el cambio directamente de ese terciario a residencial, sino que lo que se hace es meter el residencial como un uso alternativo, permitiendo que cuando se soliciten las licencias en esas parcelas se pueda solicitar licencia para un uso residencial completo sin alterar, digamos, toda la cuenta de la compensación del polígono que ya aún está en marcha, ¿no? Por lo tanto, la propuesta de acuerdo que traemos a este pleno municipal es, primero, aprobar inicialmente el documento denominado Modificación Puntual número 17 del Plan General de Ordenación Municipal de Coruña en el ámbito del sector Sur 2, Parque Ofimático Xuxán, julio de 2025, promovido por el Instituto Galego de Vivenda e Solo y el Concello da Coruña y redactado por los arquitectos Álvaro Fernández Carballada, Beatriz Aneiros Filgueira y Laura Fernández Suárez. Segundo, trasladar el documento de aprobación aprobado a la Dirección Xeral de Urbanismo de la Xunta de Galicia para los efectos previstos en el artículo 67 de la Lei 2/2016 de Suelo de Galicia y someter el documento a trámite de información pública durante el plazo de 2 meses, mediante inserción en el Diario Oficial de Galicia y en uno de los xornais de mayor difusión de la provincia de A Coruña. Y tercero, notificar este acuerdo al Instituto Galego de Vivenda e Solo y a los servicios y departamentos municipales y también, por tanto, a los particulares afectados, todos los interesados en la tramitación del expediente. Gracias. Ben, moitas grazas. Iniciamos a quenda de debate. 3 minutos. Señora Beira, ten a palabra.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, desta volta, desde Benega tamén imos votar a favor desta modificación puntual no ámbito de Xuxán, que recolle, pois, como ben se explicou, o cumprimento do convenio coas persoas propietarias da marxa dereita da Avenida da Vedra. En este sentido, quero saudar a Pili, que hoxe nos acompaña, a veciña que loitou moitísimo porque isto fose unha realidade, con un desgaste evidentemente persoal importantísimo xunto co resto de veciñas que eu acompañei en moitísimas ocasións e que a súa tenacidade desde logo é a que permite que hoxe en día esteamos falando deste convenio, que esteamos falando do cumprimento e a modificación puntual, así que non teño máis que mandarlle unha aperta moi grande, todo o meu cariño. Tamén esta modificación puntual recolle a transformación dunha serie de metros cadrados inicialmente recollidos como terciarios que se van pasar a ser residenciais. Imos apoiar, sen dúbida, esta modificación puntual, creemos que é positiva, mas creo que se falamos de Xuxán de solo público, ademais, e se falamos do caso dos propietarios da marxa dereita da Avenida da Vedra, hai dúas cuestións que non podemos esquecer. A primeira, non nos podemos esquecer das cooperativistas que hoxe en día teñen unha situación complicadísima coa xestora de Galivivienda. Queremos manifestar unha vez máis toda a nosa solidariedade e empatía cara a estas persoas que viven unha situación moi injusta, que tiñan un soño moi concreto, que era vivir de aluguer de maneira tranquila. Miren vostedes que soño, que deixaron todo o seu capital para facer realidade isto, e que están vivindo un absoluto inferno. Por outra parte, está moi de actualidade hoxe en día unha situación que está a propiciar o Partido Popular desde a Xunta de Galiza, que é a situación das veciñas de Monte Mero, onde se lle pretende dar unha solución, chamámoslle así, que non é unha solución, parecida a que lle deron a estas veciñas de Elviña. Nos desde o BNG, desde logo, imos facer todo o posible para que iso non sexa así. Está moi ben que se desenvolva o Monte Mero, está moi ben que se faga vivenda pública, pero non pode ser sobre a xente que si vive, que si está vivindo hoxe en día nese ámbito. Eu creo que é unha reflexión que temos que deixar aquí dita. Lamento que non este o Partido Popular para escoitalo. Un Partido Popular que desde a Xunta de Galiza lle prometeu aos veciños de Monte Mero que non se ian tocar as súas casas, e hoxe en día o que lle prometen é un soar onde van ter que edificar eles mesmos e que van ter que pagar e que van a botalos das súas casas e que van tirar as súas casas. E digo sobre todo a colación desa grandilocuente defensa que fixo o señor Lorenzo no caso das xubias, falando, por certo, de edificacións que estaban desocupadas. Polo tanto, desde o BNG imos apoiar esta modificación puntual e reiteramos ese agarimo e esa solidariedade e ese compromiso que creo que mantivemos coas veciñas de Elviña, cando menos eu desde que son concelleira desde o Bloque Nacionalista Galego. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señor Díaz, para pechar este debate. Sí, agradecer desde luego el voto favorable del Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Galego a este asunto. Desde luego, resaltar también lo que comentaba la señora Beira, con lo que comparto plenamente en cuanto a la importancia de esta modificación, tanto porque, como decimos, cumple ese convenio que tenemos firmado con los vecinos del margen derecho, que pueden ver al fin resueltos sus problemas después de tantos años de luchas y de incertidumbres, y en ese sentido, desde nuestra llegada a urbanismo nos comprometimos con ellos en que buscaríamos esa solución, de que
esa solución obviamente no podía tampoco afectar a otros vecinos que sí ya están viviendo también en el ámbito del ofimático, y creo que este es el camino que puede facilitar la vida a ambos casos, ¿no? Tanto a los vecinos que ya estaban y que quieren ver resueltos sus problemas y poner fin a una lucha que tuvo que ser desde luego de otra manera, como a los vecinos que ya viven en ofimático, que tampoco tienen por qué pagar por algo que no comparten, que no tuvieron culpa alguna, ¿no? Y a mayores también, pues es obvio que esta modificación lo que trae es un incremento de la vivienda pública en el ámbito y en la ciudad muy notable, un incremento de vivienda pública en parcelas que además son de la Xunta de Galicia y que son del Concello da Coruña, y que desde luego se alinea con esa idea de este Gobierno municipal, estos días que venimos a aprobar la zona de mercado residencial tensionado, de llegar a un estándar de suelos de vivienda pública que sea desde luego equiparable al de las principales ciudades europeas, que ven cómo se pueden solucionar los problemas del acceso al alquiler porque tienen ese parque de vivienda pública que permite regular un mercado que ahora mismo está completamente desregulado, y en ese sentido esas parcelas de la Xunta de Galicia que verán incrementada su suelo residencial protegido, y esas parcelas municipales tienen que ponerse desde luego cuanto antes, ¿no? Ya al servicio de esta política de vivienda, y desde luego instaremos a la Xunta de Galicia a que en cuanto se apruebe definitivamente esta modificación puedan construir ya y promover esa vivienda pública que tanto se necesita, y desde luego que les instaremos a que sea preferentemente de alquiler, que es lo que buscan también los demandantes de suelo, no de vivienda protegida en la ciudad. Comparto plenamente, desde luego, también esa reflexión sobre los cooperativistas de Galivivienda. Estamos reuniéndonos con ellos, estamos viendo todos los problemas que están teniendo e intentando ayudarles, tanto desde el Gobierno municipal como desde el Gobierno del Estado, que me consta por, desde luego, numerosas llamadas que se me están haciendo, imagino que también a la alcaldesa desde el Ministerio de Vivienda, que están preocupados por este tema y que están encima de este tema, y desde luego estaremos con ellos para buscar una solución y para que puedan tener ese hogar con el que soñaron en el parque ofimático a un precio asequible, y que puedan hacer su vida en A Coruña, que es lo que buscamos. Entiendo que toda esta corporación, que es que la gente que quiere vivir en Coruña a un precio asequible lo pueda hacer, y lo pueda hacer con iniciativas como esta, que son cooperativas que acceden desde luego a suelo público, cuanto más es necesario control por parte de las administraciones. Gracias. Ben, moitas grazas, señor Díaz. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor? Grazas, pois queda aprobado por unanimidade. Aquí remata este pleno extraordinario, remata tamén o curso político a 31 de xullo. Quero darlles as grazas a todos os presentes e tamén a todo o personal municipal que nos acompaña nesta noble tarefa. A todos e a todas desexarlles un bo descanso, un bo verán. Supoño que collerán días, ou mellor dito, deben coller días para descansar e desconectar un pouco. Sinto moito que este último pleno remate coa ausencia dun dos grupos da oposición, e probablemente eu me saltara todas as normas da ortodoxia comunicativa ou plenaria, pero miren, antes que alcaldesa son unha persoa, e as persoas ás veces temos os nosos momentos bons e os nosos momentos menos bons. Sinto que, en fin, se hurtara o debate político, que é realmente para o que estamos aquí, e que se decidan outras actitudes, pero é o que hai. Agora si ven un mes para disfrutar, para descansar, aqueles que collan xa as vacacións, outros marcharemos un pouco máis tarde. En todo caso, moitísimas grazas a todos e a todas, feliz verán, e vémonos en setembro.